Buenas noites a todas e a todos. Vamos a dar comezo ao pleno ordinario do mes de maio. Cando nos asentemos todos e todas, estamos. Vou empezar disculpando a José Ramón Oulego, que está, por motivos de saúde non pode asistir hoxe a este pleno. E empezamos polo punto primeiro, que é dar conta ao pleno da Corporación dos decretos ditados pola Alcaldía dende a última sesión plenaria ordinaria. Os decretos van do 1206 ao 1587, un total de 382 decretos. O punto segundo é a dación de conta da liquidación do exercicio 2024. Ten a palabra a concelleira de Economía, Susana. Boa tarde a todos e a todas. O 19 de maio do 2025 aprobouse a liquidación do orzamento correspondente ao exercicio do 2024. Dase conta neste pleno do decreto de aprobación da liquidación número 1488/2025, no que se recollen as principais magnitudes do exercicio. Farei unha breve referencia aos datos máis relevantes incluídos neste decreto, xa que a exposición e análise detallada realizarase no momento da aprobación da conta xeral do exercicio 2024. No exercicio do 2024, as obrigas recoñecidas totais ascenderon a 34.841.770,61. Trátase da cifra máis alta dos últimos 12 anos. Compre salientar a execución do capítulo 6 relativo aos investimentos, que alcanzou os 7.616.864,62 euros, sendo tamén a cifra máis elevada dos rexistros históricos recollidos no informe de intervención. Esta execución superou en máis de 2,5 millóns de euros ao do exercicio anterior 2023. O orzamento do 2024 acadou unha execución do 82,77% sobre os créditos definitivos, o que demostra non só a continuidade na prestación dos servicios municipais, senón tamén a súa mellora constante cunha clara aposta polos investimentos. En canto aos ingresos, os dereitos recoñecidos netos alcanzaron no ano 2024 os 36.525.951,67 euros, superando os do exercicio 2023 e acadando unha execución do 86,77% dos créditos definitivos. Destaca especialmente o bo comportamento dos ingresos correntes cunha execución do 98,50%, así como alto grau de execución no capítulo de transferencias de capital debido á recepción dos fondos da EDUSI unha vez finalizados os investimentos asociados. O resultado orzamentario xustado foi positivo, ascendendo a 130.259,82 euros, o que supón unha recuperación respecto ao exercicio 2023. O remanente de tesourería para gastos xerais tamén resultou positivo, situándose en 6.582.625,94, cun incremento respecto ao ano anterior, o que nos permitirá proceder á amortización total da débeda bancaria. É certo que neste exercicio se incumpre o obxectivo de estabilidade orzamentaria, cun desaxuste de 1.898.697,61 euros, derivado do uso do remanente de tesourería para gastos xerais e do axuste negativo nos ingresos procedentes da EDUSI. Por último, compre destacar que o nivel de endebedamento do Concello no exercicio do 2024 é baixo, ascendendo a 2.703.559,97, o que representa o 9,1% dos recursos ordinarios do orzamento. Dese importe, 725.784,05 corresponden a préstamos bancarios vinculados a EDUSI, mentres que 1.977.771,92 derivan de préstamos provinciais asociados aos distintos plans provinciais desde o ano 2015. Estes datos reflicten unha xestión económica responsable e eficaz. A evolución positiva do remanente de tesourería, a baixa porcentaxe de endebedamento e a elevada execución dos créditos demostran que se está a facer un uso eficiente dos recursos públicos respondendo ás necesidades da veciñanza e apostando polo desenvolvemento sostible no noso concello. Moitas gracias. Pasamos ao punto terceiro, que é a dación de conta da execución trimestral do primeiro trimestre do 2025. Ten a palabra a concelleira Susana. Nada, neste punto, solamente indicar que se cumpre o período medio de pagamento, que é de 20,64 días. Gracias. Moitas gracias. Pasamos agora ao punto cuarto, que é a aprobación se procede das actas anteriores. Votaremos
a sesión ordinaria do mes de abril do 30 do 4 do 2025. Votos a favor? Unanimidade dos presentes. Pasamos ao punto quinto, que é suplemento de crédito 1/2025. Ten a palabra a concelleira de Economía e Facenda, Susana. Boas tardes de novo. Para simplemente comentarvos que na documentación que se remiteu hai un erro donde pon o 20 de maio do 2025 aprobouse a liquidación orzamentaria do exercicio 2025, debería poñer a liquidación orzamentaria do 2024 e é un erro que se arrastra nos distintos documentos. Bueno, pues, como decíamos, o 20 de maio aprobouse a liquidación orzamentaria do exercicio 2024 na que o saldo de remanente de tesourería para gastos xerais é positivo por un importe de 6.582.625,94. Por parte da intervención municipal, infórmase da existencia de gastos do exercicio 2024 por un importe de 1.065.089,51, para o cal é preciso dotar de crédito no orzamento prorrogado. Para poder financiar a débeda pendente, pode empregarse o remanente líquido de tesourería e así evitar posibles prexuicios para os proveedores e que se incremente o período medio de pago aos mesmos. Ademais, tamén vamos a amortizar a débeda financiera pendente por un importe de 666.703,80 en concepto de deuda pública, amortación de préstamos a largo plazo, que suporá un aforro tanto nas cotas de amortización como nos xuros. Neste contexto, o Concello pode empregar o remanente de tesourería para gastos xerais no financiamento de modificacións orzamentarias sempre que se respete o principio de estabilidade orzamentaria e que se cumpra a regra de gasto. Perdón, abrimos unha primeira quenda. Luisa. Boa tarde, noite a todos e a todas. Bueno, pois despois de coñecer os datos da liquidación do exercicio 2024, pois tócalle meter man outra vez á Caixa de Tesorería. Esta vez mediante un suplemento de crédito de 1.065.000 euros que servirán para, por unha banda, amortizar un préstamo vixente de 666.703,80 euros, algo que nos parece correcto, xa que suporá un aforro tanto nas cotas de amortización como nos xuros. E por outra, uns 400.000 euros que irán destinados a facturas impagadas do 2024, das cales a maioría carecían de orzamento e que están causando graves perxuicios aos proveedores, xa que os traballos están feitos e eles aínda están sin cobrar. Facturas entre as que atopamos numerosas direccións de obra, produtos de alimentación para os comedores escolares, arranxos varios, combustible para os coches do noso Concello e mesmo pagos a medios de comunicación e comidas. Gastos que se houvese unha necesaria, unha correcta planificación, uns poderían estar cobertos, como serían as direccións de obra, os alimentos dos comedores, o mesmo combustible, e outros, sinceramente, non os podemos considerar nin urxentes, nin necesarios, nin moito menos inaplazables, como son os pagos a medios de comunicación ou as comidas, pero, bueno, vostedes mesmos. Dito isto, lembrar tamén que en 2025 estamos sin orzamento e, sobre todo, non podemos esquecer que as regras fiscais volven a estar vixentes e que o noso Concello non cumple nin os obxectivos de estabilidade orzamentaria nin a regra de gasto, polo que imos de cabeza a un plan económico financiero. Dito isto, en aplicación da Lei de Estabilidade Orzamentaria, que se trata de traballos realizados e, polo tanto, se lle está causando un perxuicio grave aos proveedores, así como que o expediente conta cos informes favorables, pois o noso voto non pode ser de outra maneira que a favor. Moitas gracias. Rosalía. Boa tarde, noite a todos e a todas. Ben, como xa explicou a concelleira, hoxe o Goberno preséntanos un suplemento de crédito financiado con remanente de tesourería, unha ferramenta perfectamente legal e útil sempre cando se utilice dun xeito planificado e eficiente. É dicir, estamos ante gastos realizados no anterior ano sen consignación orzamentaria, proveedores aos que non se lle pode pagar no prazo, un período medio de pago que se incrementa pola incapacidade do Goberno de xestionar con axilidade e responsabilidade o orzamento municipal. Como explicou a concelleira, neste suplemento temos dous tipos de gastos, non? Por un lado, facturas pendentes, das cales me gustaría destacar dous tipos das que vemos na relación. En primeiro lugar, numerosas facturas de produtos de alimentación, unha vez máis, estamos vendo como a día de hoxe non son capaces de sacar adiante esa
licitación que se iniciou o expediente no anterior mandato e que sigue a traer ano tras ano este tipo de facturas ao pleno. En segundo lugar, un clásico deste goberno, facturas de publicidade, é dicir, é que non lle chegan nin os cartos que teñen no orzamento para gastar en publicidade. Sen embargo, da lectura do informe, creo que o máis grave é salientar que o Concello non cumpre cos obxectivos de estabilidade orzamentaria nin a regra de gasto. E por iso agora estamos obrigados a redactar un plan económico financiero que non deixa de ser unha chamada de atención formal ao Goberno pola súa falta de rigor na xestión pública económica. Para que a veciñanza o entenda con claridade, o feito de ter que elaborar un plan económico financiero non é unha boa nova, nin un simple trámite técnico. Significa, en termos xerais, que o Concello gastou máis do que podía e non xestionou ben os recursos. E agora, as normas estatais obrígano a facer un plan para corrixir esta situación. E que implica este plan? Pois implica restriccións económicas durante 2 anos, é dicir, o Goberno debe tomar decisións sobre onde vai a recortar. É dicir, pode ser que afecte a investimentos, a un incremento de tasas e impostos aos veciños e veciñas, e, como non, pois un control máis estricto dende o Estado cara ao noso Concello. En resumo, isto afectanos a todos e a todas, o comercio local, as entidades veciñais, as asociacións, as obras, a calidade dos servicios, entre outros. Dende o BNG non queremos deixar claro que non nos opoñemos a regularizar as obrigas pendentes nin a reducir a débeda, pero queremos puntualizar que non avalamos unha maneira de gobernar basada nos parches, sen rumbo, sen previsión e que acaba por afectar directamente ao tecido económico local e a calidade dos servicios públicos. Con todo, dado que a incorporación dos gastos recoñecidos pendentes de aplicar ao orzamento 2025 supondría un axuste positivo tanto na estabilidade orzamentaria como no cumprimento da regra de gasto e que a reducción de débeda tamén axudará a reducir custes, adiantamos o voto a favor. Moitas gracias. Pablo. Bueno, boa noite a todos e a todas. Hoxe, pois, traemos no pleno de maio, 8 días despois de aprobar a liquidación do orzamento do ano 2024, o primeiro suplemento de crédito. E isto podría ser unha boa nova e podría ser, como creo que é, pois unha mala nova. Unha mala nova porque isto é consecuencia de non ter uns orzamentos aprobados e non haber feito as cousas cando as había que facer, e iso implica que estivésemos, o Concello, o Goberno estivese esperando como agua en maio que se aprobase a liquidación do orzamento para poder dispoñer do remanente de tesourería para gastos xerais e poder facer uso deste remanente en suplementar crédito en outras partidas que carecían del. Como xa se dixo anteriormente, neste suplemento o que se vai a dedicar son 666.000 euros para amortizar débeda bancaria, préstamos procedentes da EDUSI principalmente, e o restante en torno a 400.000 euros para o pago de facturas que carecían de crédito orzamentario. Como decía, é unha boa nova e unha mala nova a súa vez. É unha boa nova porque os provedores van a poder cobrar en prazo e iso tamén vai a implicar para o Concello que se poida reducir o período medio de pago de xeito considerable, porque son, como digo, casi 400.000 euros en facturas pendentes que estaban pendentes de aboar. E, por outro lado, é unha mala nova porque que haxa que dispoñer xa do remanente de tesourería, o remanente de tesourería é o remanente líquido que ten o Concello descontado o que temos que pagar e o que nos teñen que pagar a nós, por así decirlo, dun xeito sinxelo, con outra serie de correccións, implica que o Concello, unha semana despois de aprobar a liquidación, pois xa ten que tirar dos aforros, por así decirlo, dos que dispón para pagar cousas de anos anteriores. Alégranos ver que se vai amortizar débeda bancaria, sobre todo porque a débeda bancaria non é boa, tampouco é mala, tampouco o Concello de Ames incumpre en ningún momento os límites de endebedamento que establece a normativa. Non obstante, preocúpanos que esta amortización de débedas implique para coller máis débeda a futuro, sobre todo vendo os proxectos faraónicos ou megaproxectos que presenta día sí e día tamén o Goberno municipal, aqueles proxectos que non contan nin con un solo euro, nin se prevé que conten con un solo euro, porque os recursos, como todos sabemos, son limitados. Preocúpanos que o que agora é amortizar débeda implique que haya que contraer máis débeda a futuro. Por eso, como non pode ser de outro xeito, por todo o anterior, adiantar o noso voto a favor, porque creemos que é importante que os proveedores cobren e canto antes mellor. Moi ben, moitas gracias. Susana. Nada, simplemente agradecer o voto a favor dos compañeiros e compañeiras. Moi ben, moitas gracias. Segunda quenda.
Adrián, Luisa, nada, Pablo. Moi ben, procedemos a votar entonces. Votos a favor? Unanimidade, moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao punto sexto, que é acordo de fiscalización previa limitada. Ten a palabra a concelleira Susana. Boa tarde de novo. O Concello de Ames conta con un sistema de fiscalización previa limitada recollido nas bases de execución do orzamento municipal. Pero desde o Servicio de Intervención considérase que este non é un instrumento xurídico máis axeitado e que o sistema de fiscalización previa limitada debería establecerse mediante un acordo plenario independiente, que é o que hoxe traemos aquí. Por este motivo, o Departamento de Intervención elabora este documento que hoxe, tal como dixen, se somete a aprobación. O sistema de fiscalización previa limitada permite un control máis áxil e eficiente ao centrarse nos aspectos máis relevantes que varían en función do tipo de expediente. Por poñer un exemplo, nun expediente de contratación revisaríase que tivese o informe previo de secretaría, os pregos técnicos, os administrativos, e isto que faría é que se reducise a carga de traballo do órgano de intervención, facilitando que poidan adicarse aos casos de maior complexidade. Este modelo de acordo, adáptase mellor á realidade da xestión pública digitalizada, favorecendo a integración cos sistemas de xestión e control interno que se están implantando actualmente no Departamento. Ademais, ofrece unha maior flexibilidade no exercicio da función interventora ao permitir adaptar o alcance da fiscalización ás necesidades concretas de cada situación. En resumen, a fiscalización previa limitada pretende optimizar o control financiero sen comprometer a legalidade nin a seguridade da xestión pública, especialmente tendo en conta que na situación actual o Servicio de Intervención non pode asumir toda a carga de traballo dun control previo tan exhaustivo. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda, Luisa. Bueno, pois este acordo de fiscalización previa limitada trátase dunha adecuación ao Real Decreto que regula o réxime xurídico de control interno nas entidades locais. Esta fiscalización previa, pois ata agora viñase facendo a través das bases de execución do orzamento xeral, aínda que vemos que era necesario e conveniente aprobar unhas normas que teñan unha vixencia indefinida e non anual, como era o caso das bases de execución, xa que, por exemplo, en caso de prórroga de orzamento xeral, como é o caso deste ano, evitaránse posibles períodos de carencia de normas aplicables. Ademais, a modificación das bases de execución requiren o cumprimento dos mesmos trámites de aprobación co orzamento, que inclúen a información pública, a publicación das normas, mentras que este acordo non require máis trámites que o acordo plenario de aprobación ou modificación. En principio, un acordo que redundará nunha mellor e máis eficaz labor de fiscalización e facilitará en boa medida o traballo do Servicio de Intervención, polo cual anunciamos o noso voto favorable. Moitas gracias, Rosalía. Bo día, boa tarde, noite outra vez a todos. Ben, tal e como explicou a concelleira, hoxe traemos a este pleno unha proposta de acordo que supón un paso máis na consolidación dunha administración local máis ordenada, eficiente e segura no que respecta ao control interno dos recursos públicos. Desde a entrada en vigor do Real Decreto aprobado en 2017, todos os concellos debemos adoptar os nosos mecanismos de control interno. No caso do Concello de Ames, ata agora viñámolo facendo a través das bases de execución do orzamento, que tiña unha vixencia limitada a cada exercicio orzamentario. A proposta que nos presentan pretende dar estabilidade normativa, evitando ter que renovar cada ano os mecanismos de control. E ao mesmo tempo simplifica a súa modificación futura, xa que ao seren normas independentes do orzamento non requiren trámites como a exposición pública ou a publicación oficial. Este novo réximen, ademais de responder á normativa estatal, segue as recomendacións do Consello de Estado e permite establecer un marco de fiscalización previa limitada, baseada na revisión dos requisitos básicos dos gastos e obrigas sen comprometer o control efectivo nin a legalidade das actuacións. Antes de rematar, quero agradecer ao Departamento de Intervención o traballo por elaborar este documento que, como vimos todos, ten bastante traballo detrás. Espero que sirva para axilizar o traballo e facerlo máis fácil ao persoal que está en intervención e por todo isto adiantamos o voto a favor. Moitas gracias. Pablo. Sí, boa noite. Como xa se expuxo, o acordo de fiscalización previa limitada é un documento de carácter técnico que se elabora a raíz da aprobación do Real Decreto 424/2017, polo que se establece o réxime de control interno do sector público local, e o que vai a permitir é ordenar e organizar de xeito máis práctico toda a tarefa que se fai desde o Departamento de Intervención principalmente.
É unha cuestión de carácter técnico, como decía ao comezo, e, por tanto, adiantar o noso voto a favor. Bueno, moitas gracias, Susana. Nada, agradecer o voto favorable aos compañeiros e compañeiras. Segunda quenda, alguén? Bueno, procedemos a votar. Votos a favor? Unanimidade, moitas gracias. Pasamos agora ao punto 7º, que é ratificación do decreto de Alcaldía sobre a subsanación de deficiencias na redacción do proxecto das obras de acondicionamento da rúa de Agro da Vella no Milladoiro, do post-2025. Ten a palabra o concelleiro de Obras, Gustavo. Boas noites a todas e todos. Bueno, pois xa día o propio enunciado do punto. Trátase de aprobar a modificación do proxecto polas deficiencias que encontraron os técnicos da Diputación e ratificar o decreto da Alcaldía. Moitas gracias. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda, Luisa. Bueno, pois estamos novamente ante un clásico dos plenos desta legislatura, unha ratificación dun decreto da Alcaldía para subsanar as deficiencias na redacción dun proxecto do POS. Deficiencias cada vez máis numerosas e de maior calao. Desta vez, a pouco máis teñen que reformular todo o proxecto inteiro. Nada máis e nada menos que 7 puntos a modificar, dos que algún aínda se desglosan outros 6. Como xa lle comentamos noutra ocasión, van a ter vostedes que revisar mellor os proxectos antes de presentalos ou ver a quen llos encargan, porque non é moi normal ter que estar subsanando todos os proxectos que se están presentando. Moitas gracias. Carlos. Nada, simplemente adiantar o noso voto a favor. Moitas gracias, Carlos. Oliva. Boas tardes a todos, anunciar o noso voto favorable. Moitas gracias, Oliva. Gustavo. Si, só un comentario. Inexplicable sería perder a partida desta obra. Subsanar as deficiencias para que se poida facer a obra pode pasar en calquer momento, non só en obras, en calquer proxecto que se faga desde o Concello. Moitas gracias. Segunda tenda. Sí, no, a verdad que aínda lles vamos a ter que agradecer que sigan traendo estes puntos, porque así parece que os plenos teñen algo máis de contido do que teñen habitualmente. Moitas gracias, Carlos, Oliva, Gustavo. Procedemos a votar. Votos a favor. Unanimidade. Moitas gracias. Pasamos agora ao punto 8º, que é a modificación das bases de execución do orzamento para a inclusión da subvención nominativa ao programa Galicia Abriga. Ten a palabra a concelleira de Economía, Susana. Bueno, boa tarde de novo. Pois, sí, como ben sabedes, no mes de marzo se trouxo aquí a prórroga das subvencións nominativas, e a ter o orzamento prorrogado hai que dotar de novo estas subvencións, e o Concello de Ame recolle na base 50 estas subvencións nominativas para o exercicio de 2024, que temos que trasladar para o ano 2025. Desde a Concellería de Servicios Sociales propuxéronos a modificación desta base número 50 para incluir a subvención á Entidade de Solidaridade Internacional de Galicia para o programa Galicia Abriga de acollemento a mulleres defensoras de dereitos humanos por un importe de 2.000 euros. A modificación das bases de execución non supón incrementar o gasto máis dos créditos iniciales, xa que no capítulo 4 existe crédito derivado do menor importe da achega ao convenio de atención temperá do Concello de Teo, e a regla de gasto non se ve afectada, e polo que se propón a aprobación da modificación das bases de execución do orzamento. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda, Luisa. Tal como explicou a concelleira de Economía e Facenda, pois realmente esta subvención xa estaba recollida no Plan Estratégico de Subvencións que aprobamos, e como consecuencia de non ter orzamento para este 2025, ao traballar con orzamento prorrogado, lóxicamente as subvencións nominativas non se incorporan automáticamente, polo tanto, hai que modificar a base número 50 do orzamento prorrogado para poderlas incorporar a este 2025. Lembremos xa que no pleno de marzo se acordou prorrogar as subvencións nominativas, pero, bueno, parece que alguén se lle olvidou incluir a do programa Galicia Abriga. Quitando isto, como xa dixemos no seu momento, cando se tratou de aprobar a subvención, este é un programa de acción humanitaria que nace en 2024 para que as mulleres de organizacións e movimentos sociais de países nos que a cooperación galega ten presenza, pois poidan sair temporalmente dese contexto de risco para a súa integridade física e psicolóxica no que se atopan. Un programa do que o noso Concello xa participou no ano anterior, aínda que, como lle comentamos xa o ano pasado, pois non se puido beneficiar completamente deste
deste proxecto, xa que non podemos participar de coñecer de primeira man a experiencia destas mulleres no seu país de orixe. Simplemente repetirlle a petición que lle fixen o ano pasado de que agora xa que vamos con máis tempo e non se espera que hasta setembro poidan vir estas mulleres a pasar esta estadía a Galicia, pois que traballando que a cidadanía de Ames podamos participar, coñecelas e, sobre todo, aprender das súas experiencias. Esta modificación, ademais, conta cos informes favorables da Secretaría de Intervención, nos parece un programa, máis, moi acaído, polo cual o noso voto é favorable. Moi ben, moitas gracias. Polo Benega, Carlos. Boa tarde. Nada, non vou comentar moito máis do que xa dixera a miña compañera Natividade no pleno anterior. Simplemente recordar iso, que vivimos nun mundo onde defender os dereitos humanos en moitos lugares ponse xogar a vida, e se a isto lle sumamos ser muller, pois é un plus para unha mellor represión se ainda cabe. Activistas perseguidas, ameazadas e silenciadas simplemente por loitar pola liberdade, pola igualdade ou contra as violencias precisan de toda a axuda posible. Por iso, dende o BNG, volvemos a votar a favor, como xa anunciamos no pleno anterior, porque votar a favor é dicirle ao mundo que Ames é un concello que non cala diante das injustizas, que tende a man a quen a precisa e que entende unha cooperación como unha responsabilidade global. Grazas. Moitas gracias polo Grupo Popular. Pablo. Boa noite outra vez. Pois como xa se dixo, que ven agora a pleno é a modificación da base número 50 do orzamento municipal, orzamento prorrogado, lembremos, do ano 2024, para incluir unha subvención nominativa máis, unha subvención nominativa que, como sabemos, no mes de xaneiro do ano 2025 comprometémonos a aboar. Agora o que se fai é a modificación do orzamento para incluir esta e facer posible o pago desta subvención nominativa, e posteriormente o que haberá que facer será modificar o plan estratégico de subvencións para incluíla, posto que ainda non está incluída. Adiantar o voto. Moi ben, moitas gracias, Susana. Nada, simplemente decir que este ano, se todo vai ben, as persoas que participen neste programa está previsto que veñan a dar a Ames unhas charlas, co que xa estades todos convidados ás mesmas. Gracias. Moitas gracias. Segunda quenda. Alguén? Non? Votamos. Votos a favor? Unanimidade. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao punto 9, que é a ratificación do decreto da Alcaldía de personación e defensa do recurso contencioso administrativo 179/2025 contra a desestimación de recursos de reposición relativos á 12ª modificación da RPT. Ten a palabra o concelleiro de Persoal. Sí, moi boa tarde. Traemos este punto aquí a raíz de que consta a presentación dun recurso contencioso administrativo con data do pasado día 13 de maio, fronte ao acordo adoptado polo pleno do Consello en sesión ordinaria do pasado mes de febreiro, no que se desestimaba un recurso de reposición interposto contra dúas traballadoras respecto das alegacións que fixeran a RPT. Tendo en conta esta desestimación por parte do pleno, pois estas dúas traballadoras decidiron interpoñer un recurso contencioso administrativo ante o xulgado. Polo tanto, o mesmo que fixemos no pleno anterior, corresponde a ratificar o acordo tanto de persuasión como de designación de defensa letrada para fronte a este procedimento. Bueno, moitas gracias. Abrimos primeira quenda, Luisa. Pois este recurso e a personación do Concello de Ames neste contencioso, igual que co que veu o pleno mes pasado, non é máis con a consecuencia das cousas feitas á presa no último momento. Como xa dixemos no pleno que se aprobou a modificación da RPT, ao noso xuicio non era unha modificación que tivese en conta todas as necesidades dos traballadores e traballadoras do noso Concello. Nesa modificación, o único que se abordou foi unha subida xeralizada de soldos, necesaria, sí, por suposto, pero na que non se tivo en conta as necesidades reais de persoal que ten o noso Concello, nin as necesidades reais do propio persoal máis alá da salarial. E dai, pois, a estes contenciosos. No noso voto, aínda sabendo que a personación é necesaria, seguirá sendo a abstención, igual que o foi nas resolucións das alegacións presentadas polos diferentes traballadores e traballadoras. Bueno, moitas gracias polo BNG. Bo día. Coincidindo co dito anteriormente, adiantamos o voto favorable. Moi ben, moitas gracias. Pablo. Boa noite outra vez, adiantar o voto a favor. Moi ben, Víctor.
Sí, non simplemente, bueno, respecto da exposición que fixo a concelleira, que, bueno, é similar a que fixo no pleno anterior respecto da resolución, simplemente decir e reiterarme que, lóxicamente, calquer traballador ou traballadora que entenda que esta RPT pois non obedece as súas expectativas, ten lóxicamente aberta a vía judicial para reclamalo, decir que esta RPT foi finalmente aprobado polo pleno, así como pola unanimidade de representación sindical co que se negociou, e que por máis de 260 traballadores que afecta este RPT hai interpostos recursos de 3 persoas. Por tanto, tendo en conta que sobre máis de 260 traballadores e traballadoras 3 persoas interpoñen recursos, creo que, bueno, lóxicamente é unha ratio moi baixa. Como vou decir, cada quen, lóxicamente, na defensa dos seus intereses, pode interpoñer recursos que estime convenientes, pero esta RPT foi negociada, foi moi traballada e, como digo, consta con unanimidade da Mesa Xeral de Negociación. Bueno, moitas gracias. Abrimos segunda quenda. Alguén? Luisa? Simplemente decir que creo que estos, aínda que só sean 3, están no seu total dereito de reclamar ou de intentar reclamar os dereitos que creen que teñen e que lle corresponden. E a verdade é que pois decir que simplemente son 3 de todos os traballadores os que presentan, pois tampouco é unha razón de peso para decir que esa RPT pois fora totalmente consensuada. Cando hai alegacións e cando hai persoas que ademais interpoñen recursos contenciosos, sexa un, sexan 2, sexan 3, sexan os que sexan, a verdade é que os hai que ter en conta e hai que pensar que algo non se fixo de todo ben. Moitas gracias. Alguén máis? Alexandre, Pablo, Víctor? Bueno, simplemente decir, os RPTs negocianse coa parte legitimada para facelo. E se fixemos, e tivemos a unanimidade. Volvo a insistir, son 3 persoas, non digo que non sexan menos representativas, cada quen defende os seus intereses. Non é a primeira RPT, non digo este Concello, impugnada. Sole ser un feito bastante habitual que moitas RPTs nas diferentes administracións impugnen por cuestións varias. Non iba a ser esta ninguna excepción. Simplemente en atención os intereses lexítimos que benefician moito a amplia maioría dos traballadores, ten en conta que é certo que aprobamos aquí unha subida salarial, tamén co compromiso da revisión dos diferentes postos de traballo, tamén coa introducción de diferentes modificacións respecto das funcións por aqueles tramos que se estableceron na RPT, foi un acordo negociado que seguiu todos os trámites e aprobado polo Pleno do Concello. Por tanto, toda a legitimidade, máis alá, lóxicamente, das interposicións que se queran facer por cada quen. Bueno, moitas gracias. Procedemos a votar. Votos a favor do punto. Abstencións? Abstención de Pacto Polar, perdón, de Espacio Común e a favor do resto, perdón. Punto 10º, que é un clásico xa, elección de xuíza de paz sustituto 2025. Ten a palabra Víctor. Sí, boas de novo, igualmente, a sesión plenaria do pasado mes de febreiro prestouse a aprobación o inicio do expediente para a elección de xuíz de paz sustituto ao Concello de Ames. Unha vez publicadas as bases e finalizado o prazo de presentación de candidaturas, hai 2 candidaturas que reúnen todos os requisitos legais para concurrir a este posto. En concreto son 2 persoas, Silvia Gallego Reiriz e Andrés Castelo Corral. Ambos solicitantes cumplen os requisitos, como decía. Os 2 titulados en bachillerato, pero, bueno, vista dos currículos que sempre se valorou, en primeiro lugar, a titulación en Dereito por ser máis acaída para este posto, ou ben aqueles que presenten un currículum máis acaído, pois por parte da persoa que se vai a propoñer, que é dona Silvia Castelo Corral, pois, ademais de ter o título de bacharelato, ten unha titulación de grau en artes aplicadas, así como presenta o certificado de estar en posesión do CELA4. Tendo en conta que as 2 persoas concurrentes cumplen os requisitos, que non cabe, por tanto, establecer unha vacante do posto, propónse, pois, para cubrir o posto de xuíza sustituta a dona Silvia Gallego Reiriz. Mañana abrimos unha primeira quenda, Luisa. Bueno, pois efectivamente, outro clásico das sesións plenarias deste mandato. Esperemos que esta nova xuíza de paz nos dure máis que as anteriores e non teñamos que seguir recurrindo a este punto para seguir enchendo as baleiras ordes do día dos plenos. Moi ben, moitas gracias polo Benedá. Sí, boa tarde de novo. Adiantar o voto favorable. Xa que falamos de paz, desde o BNG de Ames, queremos amosar a nosa absoluta repulsa que hoxe, en plena masacre en Gaza, a Xunta de Galiza reciba o embaixador iraní. Obrigado. Moi ben, moitas gracias. Oliva. Anunciar o noso voto favorable. Moi ben, moitas gracias, Víctor. Pechamos. Procedemos a votar, se non hai máis intervencións. Votos a favor. Unanimidade, moitas gracias. Pasamos agora ao punto 11º, que é a aprobación inicial da modificación da ordenanza reguladora do servicio de taxis do Concello de Ames. Ten a palabra o concelleiro, Víctor.
Sí, este punto ven a raíz da presentación por parte de ambas asociacións de taxis do Concello de Ames, tanto a asociación que agrupa os taxistas do Milladoiro como a asociación que agrupa os taxistas de Bertamiráns, que presentaron unha nova solicitude de incremento das tarifas do servizo, acompañada polo seu correspondente estudo económico, así como achégase tamén a asignatura de apoio á solicitude de estudo económico do restante colectivo de taxistas do Concello. Esta solicitude van a raíz de tratar de garantizar o poder adquisitivo e facer fronte a todos os incrementos de custes de explotación, meses a salarios, vehículos, seguros e mantemento de combustible. Hai que ter en conta que a última revisión que se fixo das tarifas foi precisamente no pleno de maio do ano 23 e, por tanto, para atender a esta subida de custos, se presenta por este colectivo unha actualización de prezos para o ano 2025 que teremos a aprobación do pleno. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda, Luisa. Efectivamente, unha modificación a solicitude dos propios taxistas de Ames en a que están todos e todas de acordo polo que anunciamos o noso voto favorable. É de salientar esta modificación, sobre todo por como o que acabo de decir, que 15 persoas que actualmente dispoñen de licencia foron quen de poñerse de acordo nun tema que lles afecta e, polo tanto, aproveitando este punto de partida e que aínda temos en rima da mesa a próxima modificación da ordenanza que regula o servizo, solicitamos ao Goberno, tendo en conta que actualmente, aínda que existen dúas asociacións, pero que non representan a totalidade, e dado que son 15 personas, teñan a ben xuntarse con todos os integrantes do colectivo e se intenta acadar esa unanimidade tamén para a modificación da ordenanza. Tampouco estaría mal que dende o Goberno intentase mediar para a creación dunha única asociación que represente a maioría en beneficio do sector, ao igual que tamén sería moi interesante, dado que son un servizo público necesario e tendo en conta as expectativas de crecemento poboacional que temos, tiveran tamén en conta esa posibilidade de aumentar as licencias actuais e que poidésemos contar en Ames polo menos con un taxi adaptado, ademais de buscar medios ou ferramentas para intentar que Ames dispusese dun servicio de radiotaxi que viría a suplir a existencia dos dous actuais teléfonos, tendo un servicio máis eficiente e eficaz, así como a creación de algún tipo de subvención por parte do Concello para o sector. Moitas gracias. Rosalía. Boa tarde outra vez a todos. En primeiro lugar, quero deixar claro que recoñecemos a importancia do sector do taxi como servicio público esencial, sobre todo, por exemplo, no noso Concello, con núcleos dispersos e unha mobilidade moi condicionada ao transporte público. Ben, se analizamos a proposta que hoxe se trae a pleno, efectivamente, as tarifas comparadas con outros concellos da contorno, non vemos un desfase evidente nin uns prezos moi superiores aos de outros concellos. En canto a si é necesario ou non esta actualización, efectivamente, debido á evolución dos custos, como pode ser o combustible, o mantemento dos vehículos ou o prezo dos propios vehículos, consideramos que si é necesaria, aparte de que consta co apoio de todos os taxistas do noso Concello. Pero votamos en falta que, dende o Goberno non se intentara, aproveitando que se trae esta ordenanza a pleno, negociar co colectivo, por exemplo, para introducir algún tipo de bonificación para as persoas maiores ou persoas con discapacidade. Poñolle dous exemplos. Por exemplo, en Pontevedra teñen un programa que se chama Coche de Punto, onde existen bonificacións para as persoas que veñen desde as parroquias e para as persoas que teñen discapacidade. Ou, por exemplo, o Concello de Vigo, co programa Pitrasa Taxi, que permite ás persoas con discapacidade ou problemas de mobilidade usar o taxi con bonificacións. Con todo, como xa dixen, dado que conta co apoio dos taxistas do noso Concello, votaremos a favor, e sí que nos gustaría, se pode o concelleiro, que nos diga que previsión existe para traer a pleno a ordenanza que regula o servizo, porque en comisións dixo que non se trouxera a toda agora, porque era mellor actualizar estas tarifas primeiro, e si pensa reunirse con todos os taxistas e non só cos presidentes das asociacións. Grazas. Moitas gracias, Oliva. Boas tardes outra vez. Hoxe traemos a aprobación unha actualización da ordenanza do servicio de taxis. Esta actualización, como dixeron as compañeras, supón un incremento dos prezos que, si ben a maior parte dos conceptos o incremento é uns céntimos, o maior incremento prodúcese na hora de espera. Esta subida de prezos é necesaria, xa que, como ben se explica na solicitude da revisión das tarifas, está baseada en establecer unha tarifa que poda manter o poder adquisitivo do sector, vistos os incrementos dos costes de explotación de actividades, salarios, vehículos, mantemento de combustible que inciden sobre o sector de taxi en Ames. Unha novidade que se introduce é o suplemento
suplemento pola aportación de SIADB, que só se cobrará no caso de que a mesma sea aportada polo taxista. Si ben a aprobación desta ordenanza é moi importante para o sector, non é menos importante, como ben dixo a compañera Rosalía, pois a tramitación da nova ordenanza municipal reguladora do servicio de taxi do noso Concello, xa que na actualidade non estamos a cumprir ca normativa vixente en varios aspectos importantes, como pode ser a existencia de taxis adaptados ou no número de licencias inferior é necesario por poboación. Con todo isto, ainda así, anunciamos o noso voto favorable. Moi ben, moitas gracias. Víctor? Sí, bueno, simplemente, respecto de algunhas afirmacións que se fixeron así, por parte do Goberno se estivo en conversas para, tanto a aprobación desta modificación de ordenanza tanto de prezos e, sobre todo, respecto para sacar adiante a nova regulación da ordenanza de funcionamento do propio servicio, se estivemos, eu particularmente, por a totalidade do Goberno, diferentes xuntanzas, tanto cos presidentes como os propios taxistas, directamente, e incluso con reunións pedidos por eles. Por tanto, é certo que esa ordenanza está moi traballada respecto ao seu conteúdo. É certo que, como todo, hai persoas que están máis conformes ou non respecto de algúns aspectos, pero si hai determinada, podemos decir así, unanimidade ao respecto. O feito, lóxicamente, que se empezara por facer un traballo de renovación desa modificación da ordenanza para adaptalo ao decreto da Xunta do ano 2018, neste momento quedou un pouco parado, na medida, como decía, na comisión informativa, é que o que é a ordenanza reguladora do servicio de taxi respecto dos prezos é un anexo da ordenanza principal. Entón, o feito de aprobar a ordenanza de regulamento de funcionamento, o que nos obligaría é, unha vez aprobada a reguladora respecto dos prezos do servicio, volver a traela aquí para modificala. Entón, por tanto, que se optou é por aprobar esta primeira de prezos para despois incorporar a definitiva do régimen de funcionamento e aprobar desa maneira. Estáse traballando no que é o feito da licitación e do concurso respecto dun taxi adaptado, porque é certo que un taxista que prestaba ese servizo e ora xa non o fai por xubilación, pero tamén recordar respecto de outras previsións de actividades que se fan nestes concellos, respecto do coche de punto, que, por certo, foi algo tamén falado respecto da ordenanza reguladora cos taxistas, e decidiuse por un momento apartala en tanto en canto se entendía máis imprescindible aprobar a nova normativa adaptada ao novo marco legal e tratalo máis adiante, pero non por eso esquecer que no Concello de Ames temos un transporte adaptado gratuito para todos os usuarios e usuarias que se denuncian. E, por tanto, que un servizo único en Galicia, tamén pioneiro, e que, en certa medida, dá cobertura a este servicio na área rural. Moi ben, moitas gracias. Segunda quenda. Nada, simplemente insistir en que se reúnan con absolutamente todas as persoas que forman parte do colectivo de taxistas de Ames e que se traballe, sobre todo, na liña de intentar acadar esa unanimidade para a aprobación da ordenanza. E despois comentarlle ao concelleiro que o transporte adaptado en Ames sigue sin licitar e a maiores deso non é tampouco comparable a unha bonificación nin a un transporte tipo bonificar para persoas con discapacidade un servicio de taxi. O transporte adaptado, lembrolle que está pensado, e na ordenanza así o pon, para persoas maiores ou con dificultad de mobilidade que vivan no rural ou que vivan solas, non para calquer persoa discapacitada que poida usar un taxi adaptado ou que poida ter unha bonificación por esa condición de ter esa discapacidade. Moi ben, moitas gracias. Rosalía. Sí, nada, dúas cousiñas. Primeiro, xo explicou ben a compañeira de Espazo Común, creo que non é excluinte de poder introducir estas bonificacións que teñen concellos similares a Ames na ordenanza, e, en segundo lugar, reiterar a pregunta de cal é a previsión para que veña a pleno esa ordenanza que regula o servizo. Moi ben, moitas gracias. Oliva. Víctor. Sí, efectivamente é certo, non cubre toda a demanda que, como di a concelleira, pero non é certo que de momento é gratuito e, por tanto, un servizo pioneiro que está dando solución a moitas persoas que necesitan este servizo. Como decía, o tema de tratar de aquí experimentar, ou explotar a posibilidade de outras experiencias de outros concellos, como xa dixen aquí, xa foi falado con parte das asociacións, e o que se chegou a un primeiro acordo é de facer esa primeira aprobación e pouco a pouco ir traballando nesas novas prestacións de servizo. E despois, o que decía a concelleira, efectivamente, que contestei respecto da previsión de aprobar esa ordenanza de regulamento do servizo, en tanto está aprobada esta ordenanza definitiva, traerase a pleno.
Moi ben, moitas gracias. Procedemos a votar. Votos a favor. Unanimidade, moitas gracias. Pasamos agora ao punto 12º, que é a aprobación da medalla do Concello de Ames 2025 a Antonio López Díaz, reitor da Universidade de Santiago de Compostela. Comentar que no mes de abril na Xunta de Portavoces foi aprobado por unanimidade a proposta de otorgarlle a medalla a Antonio López, como xa li no texto, reitor da Universidade de Santiago, pero a maiores deso, pois, con numerosas publicacións e artigos, ademais, profesor de Dereito Tributario, membro do Consello de Contas, conselleiro maior de Contas do ano 2007 ao 2010, e algo que é moi importante tamén, e por iso tamén axuda a conceder a medalla, que é veciño do Concello de Ames, que vive en Ames desde o ano 91, empezou vivindo no Milladoiro e despois se trasladou a vivir a Bertamiráns, onde fixou xa a súa residencia. Abrimos unha primeira quenda. Luisa? Tal e como anunciamos na Xunta de Voceiros, votamos a favor da proposta. Moi ben, moitas gracias polo BNG. Nati? Boa tarde. Pois nada, como comentaba o alcalde, que ademais foi por unanimidade dentro dos grupos políticos aquí presentes e que para non ser unha honra seguir sumando a este elenco de medallas pois a unha persona como Antonio López, pois damos o noso voto favorable. Grazas. Polo Grupo Popular? Anunciar o voto favorable. Moi ben, moitas gracias. Procedemos entonces á votación. Votos a favor? Unanimidade, moitas gracias. Pasamos agora á parte non resolutiva, o punto 13º, que é moción política do Grupo Municipal do BNG de Ames para demandar a elaboración dun documento de planificación das inversións a realizar en instalacións deportivas. Ten a palabra Escarrazo. O deporte, moi boa noite antes de nada a todos e a todas. O deporte moviliza emocións e sentimentos, pero sobre todo pode, a través dos seus valores, influir nas actitudes e comportamentos das persoas. A práctica de calquera disciplina deportiva, xa sexa individual ou colectiva, supón esforzo, superación, perseveranza, igualdade, respeto, deportividade, traballo en equipo e compañeirismo, entre outras moitas cousas. A promoción do deporte de ocupación do tempo libre é unha competencia propia das entidades locais. Os concellos deben investir en deporte como prevención en saúde física e mental, ademais de fomentar os bons hábitos nas condutas adolescentes. Dende o Bloque Nacionalista Galego consideramos indispensable, tal e como exiximos no Acordo de Orzamentos para o ano 2024, que o Concello dispoña dunhas instalacións municipais que garantan o seu uso pola poboación amesá. Ademais, é imprescindible apoiar de maneira decidida a labor dos clubs e entidades deportivas das distintas disciplinas que desenrolan a súa actividade no noso Concello, para as que o papel do Goberno municipal resulta chave para continuar coa súa actividade. Ano tras ano aumenta o número de deportistas nas diferentes categorías e disto derivan problemas que xorden cos clubs á hora do reparto de horas do uso de instalacións deportivas. Isto tiña que ter posto en alerta as diferentes concellerías de deporte nos diferentes mandatos, e non foi así. Urxe, polo tanto, a adecuación das instalacións deportivas á demanda real existente no noso Concello, se queremos que a nosa poboación poida desfrutar do deporte coas garantías necesarias. Actualmente non existe a curto prazo a idea de investir na construcción de novas instalacións para paliar o déficit existente. Para isto, habería que elaborar unha lista de necesidades e prioridades a nivel de instalacións deportivas que derive nunha serie de proxectos concretos e cuantificados e cunha planificación de cara á súa execución. Este plan de renovación e construción de instalacións deportivas require dun compromiso real e de previsións anuais de inversión. Polo anteriormente exposto, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego instamos ao Goberno Municipal a realizar un documento pola Concellería de Deportes no que se analicen as prioridades e necesidades dun xeito exhaustivo a nivel de infraestruturas deportivas.
A continuación, establecer unha planificación concreta con previsión dos investimentos en instalacións deportivas no Concello en cada ano, desde o presente e polo menos ata o final do presente mandato. Contar cun plan de mantemento das instalacións deportivas de cara a evitar que se produzan estragos indesexados que ocasionen graves prexuízos na infraestructura e tamén, en consecuencia, nos clubs deportivos e nas asociacións que fan uso delas, así como compartir con estas entidades os proxectos de mellora das instalacións antes da súa execución para asegurar de xeito conxunto a idoneidade dos mesmos, evitando así actuacións non efectivas que en moitos casos empeoran as condicións das instalacións para a práctica deportiva das persoas usuarias. A curto prazo, ante a falta de espazos para a práctica deportiva, realizar as xestións oportunas para que se poidan empregar por parte dos clubs e as asociacións todos os pabillóns dos centros educativos do noso Concello. Como exemplo, no pabillón do CEIP da Maía non é posible levar a cabo a práctica deportiva de xeito efectivo durante os días de choiva e vento, que son moitos, xa que non conta co peche dos laterais adecuado e o chan resulta esvaradío e perigoso. Empregar os pabillóns municipais para eventos non deportivos únicamente cando sexa inevitable. E no caso de facelo, proceder do xeito máis áxil posible coa posta e retirada do chan de goma para causar os menos prexuízos posibles aos clubs e asociacións deportivas que teñen que cancelar os seus adestramentos. Bueno, moitas gracias. Abrimos unha primeira tenda, Luisa. Bueno, pois a ninguén se lle escapa o gran papel que ten o deporte, pois tanto no ámbito da saúde como do fomento de hábitos saudables ou como unha ferramenta de transmisión de valores. En Ames contamos cunha gran riqueza, contamos con numerosos clubes deportivos de diferentes modalidades e isto, pois unido á gran cantidad de nenos e nenas que practican deporte, así que como cada vez máis pois nos vamos sumando máis maiores, faise necesario pois que hayan máis infraestructuras para poder leválos a cabo. Ames medrou exponencialmente en construción e poboación, pero non na mesma medida en espacios dotacionais. Temos 2 pabillóns que xa teñen unha idade e que ademais son totalmente insuficientes para toda a oferta e demanda que temos. Cos anos, pois, é certo que fomos facendo convenios cos centros educativos para ir paliando esa falta de espacios, pero moitas veces tampouco son os máis adecuados. Vemos como os nosos clubes, pois, cada vez diante máis as súas respectivas disciplinas, levando o nome do noso Concello a nivel nacional e incluso en algúns casos a nivel internacional. Si queremos que isto siga sendo así, non teñan que ir a outros concellos a adestrar, como xa está pasando en algúns clubs, pois temos que facer proxección de futuro e temos que facer unha aposta firme polos espazos deportivos. Fai uns anos desistimos na ampliación do pabillón de Bertamiráns, ca promesa de outra infraestructura mellor e máis grande, pero a verdade é que tampouco sabemos aínda onde está. Vemos como continuamente estamos con arranxos que ademais impiden os xa de por sí precarios adestramentos e ata tivemos que pagar unha compensación por non poder celebrar un encontro polas goteiras, polo que vemos necesaria esta planificación. E todo o que se faga para fomentar o deporte e, sobre todo, para dotar o noso Concello de máis instalacións e mellorar as que xa existen, pois, lóxicamente, terá sempre o noso apoio e o noso voto favorable. Moitas gracias. Oliva. Bueno, todos os que estamos aquí, creo que somos coñecedores de que as instalacións deportivas do noso Concello pois realmente nos atopan no mellor estado de conservación e que en moitas ocasións si é certo que os pabillóns son empregados durante días por outras actividades impedindo o normal desenvolvemento das actividades deportivas. Si entramos nos puntos de acordo, pois consideramos necesaria a planificación en canto a necesidades de infraestructuras deportivas para poder dar desta maneira unha resposta ás necesidades dos deportistas e os clubs que fan uso das instalacións. Tamén en canto ao plan de mantemento de instalacións deportivas, consideramos imprescindible, así como tamén é imprescindible dar unha resposta rápida e eficaz nos casos nos que se producen as deficiencias, como foi o caso das luminarias do campo de fútbol de Milladoiro, que tras meses de espera e uns cantos escritos por parte deste grupo, conseguimos que se solucionase o problema, podendo así volver a adestrar con normalidade. Ou o caso da rede de pista de pádel do Milladoiro, caso que tamén comunicamos á Concellería para que se arranxase o antes posible e así poder realizar a práctica deportiva con normalidade. Como estes exemplos, podería dicir moitos máis. Polo tanto, non podemos anunciamos o noso voto favorable. Moitas gracias, Víctor. Sí, bueno, é certo que Ames é un referente no deporte, cunha enorme proxección de futuro, tamén referente noutros concellos, precisamente a raíz da forte aposta que se fixo nestes últimos mandatos por parte do sector de goberno, particularmente desde a propia Concellería.
E, lóxicamente, que todo pode resultarnos escaso, e así moitas veces a disponibilidade de infraestructuras pois non vai ao mesmo nivel ou coa mesma rapidez que a propia demanda polo que creceu o Concello, pero non é menos certo que por parte importante aposta que se fixo, que está facendo por parte deste goberno respecto das necesidades e dotacións deportivas, pois eu quero dicir que é moi positivo. Simplemente decir que durante este mandato, simplemente en inversións que se fan de mantenimento e arranxo, estamos falando de 2 millóns de euros. Que decir desas inversións que temos previsto no pabellón, que se fixeron no pabellón polideportivo de Bertamiráns, no que recentemente, no verán pasado, se fixou unha execución de preto 160.000 euros en renovación de toda a cuberta. Que decir dese novo circuito de calistenia no paseo fluvial, que decir do pabellón polideportivo de Milladoiro, no que se fixo esa mellora de eficacia térmica e acústica con investimento de preto de 95.000 euros, o centro de lanzamento de Biduído, o arranxo do campo de fútbol de Ortoño, con unha pista multifuncional, lóxicamente, outras previsións de inversións que temos, como pode ser cubrir as pistas do Milladoiro para que ese espazo que está neste momento, pois, o aire libre poda facerse un uso máis continuado precisamente con esa cobertura, e lóxicamente seguimos traballando, trasladando esa necesidade de facer un novo proxecto para un novo pabellón tan necesario para o noso Concello. Pero, entrando lóxicamente, por decir unha serie de cuestións, no que se nos insta ao Goberno Municipal, realizar un documento para a Concello de Deportes no que se inician as prioridades e necesidades dun xeito exhaustivo a nivel de infraestructuras deportivas. Eu teño aquí, que era onde leía, un informe sobre as necesidades, un informe sobre as necesidades de instalacións deportivas municipais a aire libre que contemplan as infraestructuras que hai no rural, que aquí ninguén lo menciona nesta mención, que son dos documentos internos de traballo que fai a concelleira, que, por certo, son documentos que se fixeron todos os anos desde que estamos no goberno, e máis, nas reunións que tiñamos no goberno, cando neste partido se falaba deste documento, destes documentos, destas actuacións, e nunca había problemas. Ora sei que sí. Despois, contar cun plan de mantemento de instalacións deportivas xa figura nestes propios informes, non sei que vai facendo por parte da conselleira, pois, en atención ás propias previsións económicas que temos, que, por certo, se reflexan nos orzamentos municipais, como se van abordando paulatinamente esas necesidades de mantemento. Despois, a curto prazo, ante a falta de espazos para a práctica deportiva, chegar a acordos con todos os pabellóns dos centros educativos. Eu creo que xa temos, ben se xa en fase de acordo ou en fase de convenio. Aquí se menciona, como sempre, no pabellón de Ceuta Maía, que non é posible levar a cabo a práctica deportiva de xeito efectivo durante os días que chove vento. Por tanto, os peches laterais non é adecuado. Esos peches laterais falouse coa propia dirección do centro e se estableceron unha inversión nunha infraestructura que non é municipal e que fixo o Concello. Por certo, chámame a atención por introducir un elemento de debate que aquí se faga a preocupación dos entrenamentos do Ceuta Maía que contan con un chan que pode ser esvareio e perigoso. Recordar que o Ceuta Maía é unha infraestructura educativa no que se presta formación á rapazada dese centro e que o se quere demandar en todo caso é si unha dotación económica e unha infraestructura para garantizar que todos os rapaces e rapazas que cursan a asignatura de educación física, que é obrigatoria dentro do currículum precisamente dese fomento de actividades deportivas e de hábitos saludables, consten con as instalacións adecuadas para que se poda dar esta asignatura e que vai moito máis alá simplemente, con todo importante que poda ser, de simplemente ocuparse de que cando choven de determinadas disciplinas deportivas non se tome o máis cómodo posible. E despois, por último, empregar os pabellóns municipais para eventos non deportivos únicamente que sexa inevitable. Me gustaría que se dixese que é o concepto de inevitable, porque inevitable tal cual pode interpretarse como únicamente que se entende como, en caso de forza maior. Estou pensando, por exemplo, no caso das eleccións. Pregunto eu, non vamos a facer o Innovames? Non vamos a facer a recepción de Reis? Hai que ter en conta que son infraestructuras municipais que están destinadas á práctica deportiva, pero que ten que son infraestructuras municipais que tamén están afectas ao interés xeral. O interés xeral é atender as necesidades deportivas, pero tamén a outras necesidades que de carácter cultural e educativo poden ser necesarias para realizar esa activación. Lóxicamente, a retirada do chan de goma para causar menos prejuízos posibles e se faga o máis rápido posible, xa se está facendo. É algo que se fixo sempre con carácter inmediato e o propio día anterior a realizar esa actividade e cando se coloca a bateco e con carácter inmediato que se finaliza ese acto e cando se retira. Por tanto, a nos que nos parece, lóxicamente compartindo con carácter xeral a filosofía de que lóxicamente hai que mellorar as instalacións deportivas, é lóxico
como sempre digo en política, as sociedades somos proxectos permanentemente inacabados e as necesidades sempre son permanentes. Pero o traballo que se está a facer desde o Concello, desde logo desde este Goberno, creo que dentro que cabe é moi salientable en materia deportiva, unha clara aposta, xa non só co uso que se fai de instalacións deportivas, sino a enorme difusión que se está facendo de moitas outras prácticas deportivas, materia de ciclismo, atletismo, as inversións que se están facendo de subvencións a clubes, así como unha novidade que non teñen outros concellos, como as bases de subvención a deportistas con unha cantidad de 10.000 euros para que podan despegar na súa actividade deportiva, creo que nos pon dentro desos concellos referentes na actividade deportiva. En ese sentido, entendendo que as propostas que se fan dentro desta moción xa se estamos atendendo, creo que dentro das nosas posibilidades suficientemente ben, lo seguinte por parte do Grupo Socialista, pois vamos a votar en contra. Moi ben, moitas gracias. Escarlata. Bueno, a verdade é que entendo que algunhas das cousas que comentou o voceiro do Partido Socialista pois quizáis sexan polo seu descoñecemento en materia deportiva. Entendo que hoxe Susana non estaba para defender ningunha moción, pero que me estea a falar de aposta decidida cando hai clubs con un volume de deportistas bastante decente, estén adestrando nunhas instalacións que non teñen nin baño, nin auga corrente para lavar unha ferida nun momento dado, me parece que se lle encha a boca a alguén falando da aposta, pareceme cando menos atrevido. Hai clubs, e de feito lle podo nomear, quenes, por exemplo, o CB Ames, prescindiu de ter algunhas categorías pola imposibilidade horaria de, por exemplo, contar con un equipo senior como pretendían e para os que tiñan deportistas para facelo. Polo tanto, como digo, esa aposta tan decidida e tan potente permitídeme que quede un pouco entrecomillada. Eses documentos internos dos que me fala, que comenta que no anterior mandato, eu nunca os vin, polo tanto, agora mesmo, a verdade é que lle agradezo infinitamente que en canto poidan me remitan eses documentos de mantemento e de previsión. En todo caso, maravilloso, porque xa hai parte deste traballo feito que se pide na moción, co cual, maravilloso. Ese plan de mantemento se está a todas luces está fallando, porque, por exemplo, esa cuberta da que me falaban do pabillón de Bertamiráns, que costou moitísimo diñeiro, cartos que ao final pagamos entre todos e todas, non sei se está a concelleira en contacto cos clubs e as asociacións, pero agora mesmo esa cuberta que se puxo está provocando unhas condicións bastante insalubres. Por exemplo, no día de hoxe, é unha cuberta que mete moitísimo máis calor que a anterior, lóxicamente había que arranxar esas pingueiras que non están de todas arranxadas, aínda queda algunha. Entón, por eso, aparece na moción esa frase de consensuar un pouco, xa sei que ao final a xente dos clubs e das asociacións non son técnicos, lóxicamente, pero, quizáis pensar que ali dentro se vai a facer práctica deportiva e que as condicións teñen que ser mínimamente óptimas, creo que non é moito pedir. Despois, sorpréndeme moito da Maía, a verdade é que o exemplifiquei aí porque é unha instalación que se puxo a dispor este ano, concretamente do CB Ames tamén, para darlle un pouco máis de opción de horario, e é algo que se fixo este ano, como digo, non nos anteriores, e si é certo que conta con esas lonas que son insuficientes. Dubido moito que falando coa directora do centro non queira que se lle poña nunhas mellores condicións ese pabillón, non? Porque todo o que sea mellorar o centro, pois maravilloso. Non me metín en que teña que facelo o Concello, por eso dixen realizar as xestións oportunas. O mellor, a xestión oportuna, se así vostedes o consideran, pois é falar coa Consellería e chegar a algún tipo de acordo. Tamén me parece bastante ousado comparar unha clase de educación física de un cole, que sempre hai alternativas dentro do centro sin que os nenos teñan que estar xogando nos charcos ou nese chan esvaradío, como dixen, cunha actividade dun club deportivo que en moitos casos estamos falando de deportistas que compiten a nivel nacional, pois me parece algo moi diferente, porque unha clase de educación física
creo que non ten as mesmas exixencias que os adestramentos dun club deportivo. E, por certo, o tema do pabillón do CEIP da Maía xa era algo que xa estaba en riba da mesa no anterior mandato e é algo que a día de hoxe, como digo, está sin facer. E despois, por último, cando falo de inevitable, pois home, si, quizáis as eleccións, tal e como establece a Xunta Electoral, pois non haxa posibilidades de facela noutro sitio e teñan que ser aí. Pero, bueno, creo que, por exemplo, o da Garda Civil que houve outro día, pois, bueno, non sei, o mellor hai para alguén que resulta totalmente inevitable. Eu creo que ao final, e eu a maiores nese caso fun nai tamén a que me repercutiu esa actividade da Garda Civil, que lle cancelaron o meu fillo os adestramentos, pois, bueno, non termino de velo. Quizáis habería que buscar outros sitios se se quere levar a cabo esa actividade. Ou, por exemplo, pois ese cocido, pois ao mellor buscar unhas carpas, eu non digo que non se faiga, que xa sei que é algo que a este goberno lle gusta moito, esa comida dos cocidos aos maiores, as persoas maiores, pero que se busquen outros sitios, porque moitas veces, cando se cancelan esos adestramentos, non se ten nin sequera en conta que esos determinados clubs vayan a competir a semana seguinte ou o que sexa, e que non se poidan bloquear os pabillóns en moitos casos para competicións e que non poidamos optar a eventos que poidan atraer xente para o noso concello, porque non hai esa disposición do pabillón, pero, sin embargo, que si a poida haber para un evento da Garda Civil, pois eu, como decía ao principio, non me parece que sexa poder decir coa boca grande que é unha aposta clara e decidida polo deporte neste concello. Grazas. Moi ben, abrimos segunda carta. Antes aclararon, creo que confundeu o CBAMES co Basquetames. O CBAMES é senior e o resto son categorías, sí, CBAMES, Basquetames. Ten a palabra Luisa, segunda quenda. Bueno, pois, efectivamente, estánse facendo inversións en infraestructuras e en arranxos, faltaría máis, e ademais non se pode negar, pero tampouco é menos certo que faltan infraestructuras, que faltan espazos, e que algúns dos que se fixeron realmente tampouco son do máis acaído para a práctica deportiva. Decirlle unha cousa ao voceiro do Partido Socialista: de nada vale darlle subvencións e pretender ser pioneiros e despois non poden adestrar no seu propio concello nas condicións que se merecen. Moitas gracias, Oliva. A verdade é que vendo o tamaño dos documentos das necesidades que nos acaba de ensinar, a verdade é que nos deixa bastante preocupados. E igual que a nosa compañera, pois para a semana pediremos por escrito unha copia desas necesidades para ver que se van solucionando. Gracias. Gracias, Víctor. Sí, non son cartos, claro. Insisto, sí, unha enorme aposta polo deporte, sin lugar a dudas, que lóxicamente que o que se menciona aquí pode haber algunhas deficiencias en algúns clubes, algúns problemas que se van atopando puntuais e demais, incluso imposibilidade de horarios para diferentes disciplinas deportivas que non consiguen adestrar. Sí, é certo, pero iso é froito da enorme puxanza que temos nós como dentro do deporte, precisamente pola propia implicación que hai no concello. Por certo, xa sei que despois me dirán que se fala outros concellos non se trata a cuestión. Eu teño un fillo deportista. Que practica deporte en determinadas competicións. E o feito de que haxa moitas disciplinas deportivas e posibilidades de non adestrar moitos clubes con diferentes categorías profesionais non é exclusivo noso. Eu sei de moitos concellos da contorna que ten enormes dificultades en conciliar o uso dos pabellóns. Xa non vou entrar nas condicións nas que están para poder adestrar. Non é do exclusivo noso. Xa sei que non me van a dicir que non é a resposta que hai que dar porque falamos do noso, sí, pero, bueno, quero dicir, non estamos falando nunhas circunstancias excepcionais ao respecto. Para que non se olvide respecto dos documentos que tanto decía, neste caso, a voceira do BNG como do Partido Popular. Os documentos os vamos a trasladar, non? Porque son documentos de traballo da Concellería. Sí, poden rirse, é certo, son documentos de traballo que dentro da xestión política que nos temos dereito a facernos e organizarnos ao noso traballo conforme ao noso propio criterio. Se dá traslado destas necesidades, a concelleira en todas as reunións de Consello Escolar dá conta destas cuestións. Do Consello de Deportes. E que son documentos de certa enxundia de calado, sí, porque os temas se tratan en profundidade e a concelleira traballa. Se non traballara, señora páxina. Pero como traballa, ten un documento importante. Despois, que máis? Respecto ao tema de educación física, para non deixarme cuestións, vamos a ver.
nesos centros, neste caso de Maía, como noutros centros, adestran clubes, pero o criterio principal e o orixe de que dispoñen desos pabellóns de selección deportivas é para prestar a clase de educación física. E o que dixen. Por parte da Consellería, cando se fai un CEP, un IES non está dicindo, non, vou facer un pabellón para os clubes deportivos, non. Está facendo un pabellón para prestar e dar lugar a poder realizar a asignatura de educación física ao respecto. E despois se utiliza para a práctica deportiva por os correspondentes convenios que se fan. E despois que máis? Actos como da Garda Civil ou dos cocidos. Si, facemos o cocido dos maiores, que algúns grupos lles molesta. A nós nos parece unha moi boa actividade, moi demandada polos nosos maiores dentro da política de cuidados de atención das persoas maiores que facemos. E por eso vamos a seguir facendo. Nos pabellóns? Sí, porque logo é máis acadido. E despois da actividade da Garda Civil se trata dun corpo de forza de seguridade do Estado moi valorado e de gran prestixio. E que é bo que toda a cidadanía, desde a máis cativada, conozcan e sepan todas as actividades que fai o Corpo da Garda Civil no que é na defensa dos intereses da cidadanía e da protección das persoas e dos seus bens. É un corpo que fai unha actividade extraordinaria protexendo a cidadanía e que por parte de toda a cidadanía non só os rapaces se coñecen. Estamos orgullosos que ademais nos elixiron para facer esa actividade e de telos aquí estaremos encantados de recibilos canto queiran, porque ademais foi un éxito de participación da cidadanía. E creo que é bo que o Concello de Ames se implique en todas estas cuestións. E me olvidaba que decir dentro das infraestructuras que falaba, deixouse no tinteiro non por menos importante, non? Esa importante aposta que facemos dentro do que aquí se fala, que non só circunscribimos, que ao final vai para aí, pouco máis falar dos clubes, sino facer dentro desa actividade política deportiva para todas as persoas, esa importante inversión que se vai a facer no Milladoiro e aquí na Telleira, de máis de 7,5 millóns, nesa piscina climatizada, que, por certo, pode dar lugar, porque vai estar homologada para competicións, a novas disciplinas deportivas neste Concello, 7 millóns de euros, que, a algúns grupos non lles gusta moito, mas unha ampliación de 1.700.000 no complexo da Telleira, precisamente para dar todavía maior atención, maior cabida á cidadanía do Concello. E, eso é o que podo decir, volvo a retirarnos. Nós estamos traballando nesta liña, nunca se pode chegar ao todo 100%, porque precisamente, como decía, esa acción do goberno, se todo estaría 100% non estaríamos aquí, e que, lóxicamente, tendo en conta que traballamos, estamos dando, creo que, resposta moi a caída dentro que cabe todas estas propostas ou demandas que se nos fai nesta moción, por parte do Grupo Socialista, como decía, pois votar en contra. Moitas gracias, Escarlata. A ver, decir unha enorme puxanza, que foi así os términos empregados na súa segunda intervención, se a puxanza é tan enorme, esos documentos internos, que seguramente estarán moi orgullosos deles, non terán inconveniente en pasárnolos. Non entendo como, se é algo para sacar peito, pois non o compartimos, non? Sería a primeira vez que alguén ten algo maravilloso e agocho. Se é algo maravilloso, compártano. A verdade é que abraiada me quedei co de non poder compartir esos documentos que sei que xa estaban enriba da mesa no anterior mandato. Unha puxanza enorme polo deporte sería o mellor nese edil que nos veu cociñado con moi pouco tempo de antelación e moito menos ningún período para aportar, pois que o mellor tiveran metido algo do relacionado co deporte. O mellor eso sería unha puxanza enorme, como o mellor fai, que lle gustan comparar, pois, por exemplo, Compostela, que si meteu no seu edil melloras en infraestructuras deportivas, concretamente creo que 1.200.000 euros. Pois eso sería o mellor empezar a apostar. Falábame dese plan de mantemento que é maravilloso, pero que non o vai a compartir. O plan de mantemento de melloras, por exemplo, nos centros educativos, era algo consensuado coas AMPAs e coa comunidade educativa. Entendo que este plan de mantemento do que vostedes me falan estará consensuado cos clubs e coas asociacións deportivas. Creo que non é así, porque, polo menos, no que a nos trasladan, non teñen constancia deste plan as asociacións e os clubs deportivos. Despois, cando me di non vamos a entrar niso, si é outro día, si dun xeito máis distendido, pero que as persoas maiores demanden o cocido, xa tamén os nenos demandan xogar á PlayStation, e non por eso lle facemos actividades para a Play, ou os mozos tamén lle gusta o botellón.
e non por iso lle organizamos botellóns. Entón, a verdade é que o argumento é bastante pobre. Simplemente para rematar, dar dúas pinceladas de cousas que eu creo que son totalmente incompatibles con falar de unha aposta polo deporte en Ames. Aquí en Bertamiráns temos uns vestiarios dunha piscina sen baños. Vestiarios dunha piscina sen baños. Que pense cada quen donde farán pisos os nenos e as nenas. Temos un servizo de conserxería que se os conserxes están nos partidos das fins de semana, non están entre semana. Temos uns anexos que son a pequena modesta aposta dos últimos tempos, cun espazo moi limitado no que se poden dar certas clases e non do xeito máis óptimo, uns anexos que en inverno meten moitísimo frío e que no verán é insoportable o calor que fai, un anexo do pabillón do Milladoiro que se inunda cando chove. Seguimos, como digo, tendo pingueiras incluso no pabillón de Bertamiráns. Seguimos tendo clubs que non teñen donde atender os pais, as nais, os deportistas, nin facer a mínima xestión administrativa. Temos un pabillón do Milladoiro cuns portalóns laterais totalmente deteriorados. Seguimos con problemas de megafonía nos dous pabillóns. Eu creo que isto non se pode chamar apostar polo deporte. Entón, simplemente rematar que, como en Ames témolo todo, queremos tamén unhas instalacións deportivas á altura dos veciños e das veciñas de Ames. Gracias. Bueno, moitas gracias. Eu, a verdade, que non tiña pensado intervir, pero si hai algo que quero intervir para recalcar un tema. A mí me ofende moitísimo que se intente despreciar ou menospreciar as persoas maiores deste Concello. Que haxa grupos políticos que pensen que por facer unha festa un día onde se xuntan a 700 ou 800 persoas maiores deste Concello, donde ademais de facer un cocido se fai unha festa para eles e pasan un día extraordinario onde hai persoas que se ven ese día porque durante todo o resto do ano non se ven, me parece unha falta de respeto para as persoas maiores. Eu sei que vostedes non están a favor agora non están a favor. Si quere falolle daqueles macrofestas que facían cando estaban no bipartito, onde xuntaban a 3.000 persoas o seu vicepresidente. Cando gobernan, sí están a favor, cando están na oposición, non. E recordolle outra cousa, e non vou andar a estrar no tema deportivo porque xa o explicou moi ben Víctor. Ustedes non se esquezan que hasta fai 2 anos formaron parte deste goberno durante 8. Son tan responsables entonces de que esas infraestructuras estén en tan malas condicións como somos os que estamos aquí. Vale? Consellerías delegadas, señor alcalde, membros da o BNG non tivo deportes. Membros do goberno, igual que eu como alcalde ou concellero que fun era igual de responsable dos erros que cometían e dos acertos nas súas áreas, tamén vostedes son iguales de responsables dos erros e dos acertos cometeron o resto dos compañeiros que estaban. Se non se esquezan, hasta fai 2 anos eran membros deste goberno. Vale? Perfecto. Vamos a proceder a votar. Votos a favor da moción. BNG, Partido Popular e Espacio Común. Votos en contra. Grupo Socialista. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao punto 14º, que é moción política do Grupo Municipal Espazo Común para a adhesión do Concello de Ames á Asociación de Concellos Afectados pola AP9. Ten a palabra a Luisa. Bueno, vou dar lectura á moción. A autopista do Atlántico, conocida como AP9, constitúe unha infraestructura clave para a mobilidade en Galicia, especialmente no eixe que conecta o sur con norte da comunidade. Porén, o seu actual réxime concesional e o mantemento de peaxes elevados supoñen unha carga inxusta para milleiros de galegos e galegas que a utilizan a diario, afectando directamente a súa economía, a súa calidade de vida e ao desenvolvemento dos seus municipios. Neste contexto, constitúese o 6 de maio a Asociación de Concellos Galegos afectados pola AP9, integrada inicialmente polos municipios de Abegondo, Cabanas, Ferrol, Narón, Neda, Ordes, Paderne, Padrón, Portas, Teo e Valga, e a que xa manifestaron a súa vontade de unirse os concellos de A Coruña, Betanzos, Oroso, Miño, Cambre, Mesía e Culleredo. Esta plataforma ten como obxectivos fundamentais
exixir a concesionaria Audasa o cumprimento das súas obrigas fiscais, incluído o pago íntegro do IBI, do que estivo bonificada durante décadas, reclamar a actualización do valor catastral que non se fai dende 2007 para axustalo á realidade actual, pedir a gratuidade progresiva da AP9, comezando polos tramos máis utilizados pola cidadanía nos seus desplazamentos cotiáns, un estudio xurídico da Universidade de Coruña presentado o 27 de setembro de 2024 sostén que a prórroga da concesión da AP9 ata o 2048 foi ilegal e contraria ao dereito comunitario europeo. Segundo os autores, os profesores Carlos Aymerich e José Antonio Blanco, dita prórroga supuxo un cambio sustancial no contrato inicial, que debería ter implicado unha nova licitación pública. No seu lugar, realizouse unha adxudicación directa a Audasa, o que vulnera a normativa europea sobre a contratación pública. Ademais, lembremos que a Comisión Europea abriu un expediente de infracción contra o Estado español por esa prórroga directa, o que reforza a viabilidade xurídica dun rescate da concesión por parte do Estado. Denunciar os beneficios abusivos obtidos pola concesionaria a costa dunha infraestructura esencial para Galicia, promover unha unidade institucional que sitúe os intereses da cidadanía por riba de cualquier consideración partidista e, polo tanto, o Concello de Ames é un dos municipios afectados por esta autoestrada AP9 e non debe quedar á marxe desta asociación, polo que dende Espacio Común presentamos a seguinte proposta de acordos. Instar ao Goberno Municipal do Concello de Ames a realizar os trámites necesarios para a súa adhesión formal á Asociación de Concellos Galegos afectados pola AP9 en defensa dos dereitos e interese dos veciños e veciñas de Ames e facultar ao alcalde do Concello de Ames para cantas actuacións de trámite sexan necesarias para a execución do acordado. Moi ben, moitas gracias. Polo BNG. Nati. Boa noite de novo. Pois efectivamente a P9 é unha infraestructura esencial para Galicia. É a principal vía de comunicación entre as cidades e as comarcas máis poboadas do noso país. Tamén é clave para o transporte de mercadorías, mobilidade laboral e acceso a servicios. E Galicia non pode depender dunha infraestructura privatizada. É unha das autoestradas máis caras do Estado, que además os galegos e as galegas as pagamos dúas veces. Primeiro, cos nosos impostos pagamos esa P9 cando se construiu con fondos públicos e agora cas peaxes que pagamos todos os días e que además non deixan de subir, mentras noutras partes do Estado se eliminaron as peaxes e en Galicia, como sempre, seguimos sendo discriminados. O BNG levamos anos reclamando a súa transferencia. No 2016, no 2018, no 2020, no 2021, o BNG levou ao Congreso e ao Parlamento propostas concretas para esta transferencia. Pero tamén sempre tiveron o voto en contra ou o bloqueo do PP e tamén do PSOE. A concesión é escandalosa e foi prorrogada ilegalmente. E a mobilización social, efectivamente, é lexítima, pero non debe ser partidista. Creemos que a P9 debe ser gratuita porque é unha cuestión de xusticia territorial. Dende o BNG imos a votar a favor desta moción porque compartimos o obxectivo fundamental da gratuidade da P9. É unha reivindicación histórica do nacionalismo galego, é unha necesidade urxente para a vertebración territorial e tamén para a mobilidade e a xusticia social de Galicia. Pero máis tamén queremos ser claros, esta iniciativa chega tarde e con certo oportunismo. A creación de plataformas e asociacións como estas, promovidas en algúns casos por cargos do PP e en outras tamén do PSOE, non deixa de parecer un novo chiringuito institucional, un intento de lavado de cara despois de décadas de complicidade co espolio da P9. Hai unha hipocresía tanto do PP como do PSOE. Durante anos tuveron nas súas mans a transferencia da P9, a súa liberalización, tanto no Congreso como no Goberno do Estado, e en vez disto ampliaron concesións, subiron as tarifas e agora mantiveron a autoestrada como unha vía de negocio privado a costa da cidadanía galega. E agora pretenden liderar unha loita que nunca defenderon cando tiñan poder e oportunidade para facelo. Dende o BNG non necesitamos modas nin plataformas. Levamos décadas dicindo que é inviable, que non se poden facer, levan décadas dicíndonoslo, que non se pode facer e que é caro. E agora parece que todos corren a colgarse a medalla. Dende o BNG temos claro que a P9 debe ser transferida a Galicia, debe ser gratuita dende Tui a Ferrol, pasando por todos os concellos, e a súa xestión debe ser pública, transparente e o servicio do país, non o servicio dos fondos de investimento
nin empresas concesionarias, nin aos intereses de algúns alcaldes e outros alcaldes que utilizan a política de forma partidista. Moitas grazas. Moitas gracias, Pablo. Bueno, boa noite a todos e a todas outra vez. O que vemos a pleno pois, é unha moción que presenta a compañeira Luisa Feijóo de Espazo Común, ¿no? Que é unha moción a que se pide instar ao Goberno Municipal para adherirnos á Asociación de Concellos Galegos afectados pola AP9 en defensa dos intereses polos dereitos e intereses dos veciños e veciñas de Ames. Ben, esta plataforma o que persigue é exixirlle á concesionaria da autopista da AP9 a Audasa o cumprimento das súas obrigas fiscais, incluindo o pago íntegro do IBI, do que estivo bonificado durante décadas. Chámanos a atención que se pida iso e que se lle pida ao Concello de Ames que se adira a esta plataforma ou a esta asociación, que reivindica iso, sobre todo porque o tramo da autoestrada AP9 que pasa polo noso Concello é 0,85 km, é dicir, 850 metros. É certo, como decía a compañeira do Bloque Nacionalista Galego, que hai concellos de todas as cores políticas, discrepo no de Chiringuitos, é certo que non hai ningún do BNG porque non hai ningún concello do BNG excepto Santiago, polo que pasa a P9 na provincia da Coruña. Entrando nos outros concellos polos que sí que pasa a P9, pois, home, creo que é importante poñer de manifesto os tramos, os treitos de AP9 da autoestrada que pasan por este concello. Por poñer algún exemplo, simplemente, polo concello de Abegondo pasan 7 km, polo de Ordes 13, polo de Padrón 11, polo de Teo 8, polo de Valga 7. É dicir, 10 veces máis do que pasa por Ames. En Ames, repito, 850 metros. Entón, chámanos a atención que pidamos a este concello, a este pleno, adherirnos a esta asociación cando que reivindica iso. É unha reivindicación que pouco ten incidencia no día a día dos veciños de Ames e que outras cousas que sí que teñen incidencia no día a día dos veciños de Ames, como podería ser a transferencia da autoestrada ao Goberno galego, á Xunta de Galicia, pues, lembremos, iba no pacto de investidura de vostedes co señor Sánchez e parece que incumpriu. Eu pido, e o que habría que añadir no punto da moción ao mellor sería instar ao BNG ou aos deputados do BNG o deputado do BNG que lle quite o apoio ao señor Sánchez por incumplir a súa promesa de transferir a AP9 a Galicia. En canto ao Partido Socialista, pouco que engadir respecto na mesma liña, ¿no? Besteiro en campaña decía que iba a traer a transferencia da AP9 a Galicia e pouco quedou diso. Eso sí que sería unha cuestión importante e na cal nós, o Partido Popular, votaríamos a favor, como fixemos no Parlamento de Galicia, como vostedes fixeron no Parlamento de Galicia e como o Partido Socialista tamén fixo no Parlamento de Galicia, aprobando por unanimidade esa reivindicación histórica do pobo galego que é a transferencia da AP9 a Galicia. Despois chegamos a Madrid e parece que ali o señor Sánchez pois manda outra cousa. O BNG, pois xa o que dixen, no? Para apoiar a Sánchez para que sexa presidente do goberno moi ben a autoestrada, pero agora sumámonos ao carro do que pide a compañeira de Espazo Común. Como decía, estamos de acordo co contido, sí, home, claro que sí. Eu creo que non hai ningún concellero, ni ningún veciño de Ames, ni ningún veciño de Galicia que estea en contra de que a AP9 sexa gratuita en todo o seu trazado, vertebrando Galicia. Se iso fose o que se pedise, se o que se pedise fose a gratuidade e a transferencia da autoestrada, nos apoiaríamos sen ninguna dúbida esa moción. Agora xa digo, sumarnos ás modas e plataformas das que falaba vostede, pedindo algo que pouco ten que ver co noso concello, pois por eso non podemos apoiar esta moción. Moi ben, moitas gracias, Víctor. Sí, buenas noites de novo. Bueno, efectivamente, eu calificaría esta proposta, esta moción, pois que creo sinceramente que chega tarde e a parte extemporánea, porque basicamente a propia reivindicación que se fai na propia noción, como así o propio obxecto que se fixo pola creación desta plataforma, desta asociación, foi o de exixir a concesionaria o cumprimento das obrigas fiscais respecto do abono aos concellos polo que pasa a autoestrada do 100% da liquidación do IBI. Hai que decir que respecto daqueles concellos que temos a xestión tributaria xestionada pola Diputación, xa cobramos. É dicir, a nós xa se nos liquidou o 100% correspondente ao 2024 da taxa correspondente ao IBI, estáse tramitando a parte correspondente desde agosto a decembro de 2023, porque foi en agosto de 2023 cando venceu esa disposición legal que a Pablo do Partido Popular que establecía esa bonificación do 95% do IBI respecto da autoestrada. Por tanto, nós xa cobramos nese sentido. Hai que decir ao respecto que xa a propia Diputación da Coruña
co seu presidente a fronte, xa dixo que os servicios tributarios da Deputación da Coruña, falo desto de setembro de 2024, xa tomaran a decisión de oficio, en virtude da disposición legal aplicable ao respecto, de xestionar esa bonificación de que gozaba Audasa a favor dos concellos que temos a xestión tributaria xestionada con eles. De tal maneira que nós asociarnos a esta asociación de concellos que ten uns obxectivos fundamentais que por parte da Audasa se abone estas obrigas fiscais, xa estamos feitas. Si é certo que hai concellos que non asistionan con a Diputación, non sei no estado no que están, nesa tramitación, pero parte das propostas que se facía por estes concellos convocantes dun modo sinalado a Begondo era incluso a contratación de un despacho de abogados ou un trámite de xestión que fixera esta xestión de devolución do IBI. Nos entendemos que non corresponde xa sumarnos á adhesión de precisamente esa asociación porque non cumple ningún requisito dos que nos necesitamos. O mesmo decir de reclamación de actuación do valor catastral que non se fai de 2007. Neste sentido, pois tamén decir nese sentido que por parte do deputado provincial en materia de Facenda tamén se adiantou nunha reunión que houve no Pazo de Mariñán con todos os concellos afectados da provincia que a propia Diputación da Coruña ten o compromiso de estar traballando a negociar con Catastro pois ou tramitación desta importante demanda como é a actualización catastral e das bases catastrais respecto dos tramos da autopista que pasa por esos concellos. Por tanto, estas demandas desde o punto de vista de tramitación administrativa xa están en marcha, xa se nos fan de oficio por parte da Diputación de tal maneira que a propia irrupción ou a integración do Concello de Ames nesta asociación non tería motivos desde o punto de vista de obter ningún tipo de rédito político desa maneira. E pois sí, é certo que, o decía a propia voceira propoñente da moción como parte do grupo do BNG, facendo esa alusión de que da demandada, necesidade de devolución ao servicio público da autopista, que sexa gratuita, que se transfira a Galicia e todo demais, non forma parte do obxecto nin dos estatutos desta asociación. Eu non leí os estatutos da asociación, se establece unha serie de criterios xenéricos respecto da defensa, da demanda dos intereses dos concellos, de participar nas situacións fiscais e demais, pero non hai elementos concretos dentro do seu obxecto social da necesidade ou de establecer, polo menos así, ningún criterio de reivindicación deste tipo de cuestións, ningún tipo de alusión, neste caso, o informe da Universidade da Coruña ao este respecto. Por tanto, tendo en conta que se están satisfacendo as demandas que nós, por parte do Concello, da recadación do IBE que nos corresponde xa está feitas, que se está tramitando a parte que corresponde ao 2023 para que podamos cobrar e que, por tanto, ese compromiso, ese inicio de traballo das actualizacións catastrais por parte das actualizacións catastrais da autopista para devengar un maior IBI con esas actualizacións, creo que será máis que suficiente cumprir as demandas que temos por parte do Concello e, por tanto, non estimamos nese sentido adherirnos a esta asociación. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. Luísa. Non, perdón, é a última quenda ainda, a primeira quenda. Realmente os obxectivos da plataforma, a parte de exixir o pago íntegro do IBI, tamén son pedir a gratuidade progresiva da AP9. Por pouco que nos corresponda a Ames, que efectivamente, por Ames é pouco que pasa, pero somos concello afectado. Polo tanto, sexan 850 metros, sexan 500 metros, esta subida do IBI e esta revalorización catastral sí que nos vai afectar a nivel ingresos, polo tanto, eso é defender os intereses dos veciños e veciñas de Ames. Pedir a gratuidade progresiva da AP9 eu creo que tamén é defender os intereses dos veciños e veciñas de Ames. Algo así, ademais é algo que nos está afectando diariamente, máis inda agora cas obras do Milladoiro, e ainda por encima, se queremos quitar o tráfico do Milladoiro, estamos pedindo tamén esa gratuidade e é unha dos obxectivos desta plataforma. Polo tanto, creo que esta plataforma sí que defende os intereses dos veciños e veciñas de Ames. Di o voceiro do Partido Socialista que nós, como xa temos o IBI non lo leva a Diputación e xa están xestionando todo eso, que non nos repercute. Si nos repercute, de feito, vamos a ver, de os 22 concellos que inicialmente foron a esta reunión desta plataforma, 18 teñen esa mesma condición que a nós e teñen o IBI devengado na Diputación e están nesa plataforma porque interésalles
estar nunha plataforma para defender os intereses dos seus veciños e veciñas. Non olvidemos que ainda fai pouco o Concello de Ames quixo liderar tamén unha proposta parecida de concellos pedindo a gratuidade do tramo que nos repercute da AP9. Por lo tanto, non entendemos por que si lideran sí e si non lideran non. Me parece un pouco, non sei, cambiar de opinión. Como decía o voceiro do Partido Socialista, esta mesma semana tuveron unha xuntanza coa xerente regional do Catastro, onde se informou efectivamente que os traballos para poñer o día a valoración da AP9 xa están en marcha, pero é gracias a esa plataforma e gracias a que os concellos se asociaron. Non nos veo dado. Por lo tanto, creo que é importante estar cos outros concellos e, desde logo, asociarse e pertenecer a plataformas para poder facer un frente común sin partidismos e sempre mirando polos intereses dos veciños e as veciñas. Moitas gracias. Nati? Pois non tiña pensado intervir, como xa anunciei o meu voto anunciamos o noso voto favorable, pero ao final está claro, Luisa, que aquí hai intereses partidistas, que dende as fotos e dende as campañas baleiras todo o mundo apoia a P9 cando se trata simplemente de pedir a gratuidade progresiva da P9, porque eu creo que mellor algo ca nada. Temos Milladoiro aí que nos sacamos todos os días a fotografiarnos e a pedir que por favor se nos sumen outros concellos para liberar a P9 o paso por Ames, e cando temos a oportunidade de traer unha moción a este pleno que podemos aprobar entre todas e todas, resulta que atopamos pero que isto é o reflexo que leva pasando no Estado durante todos estes anos, é dicir, o PP e o PSOE miraron sempre, como non lles tocaba, miraban sempre cada outro lado, e despois vimos aquí a Ames a decir que defendemos os veciños. Os que vivimos en Milladoiro estamos sufrindo unha humanización e estamos pedindo que se desvíe o tráfico pola P9 e estamos pedindo unha P9 gratuita. Entonces, a min hai cousas que non me cuadran. Creo que somos unos cínicos, ou hai persoas aquí que aplicamos máis o cinismo, e o que nos interesan son as fotos, as campañas e, sobre todo, os intereses partidistas. Efectivamente, se alguén defendeu que a concesión ata 2048 está baixo investigación judicial, e gracias ao BNG, que fomos os que pedimos que se investigara este escándalo no Parlamento Europeo, que non foi o PP nin o PSOE cando estaban en Madrid gobernando. Así que non teño máis que decir. Nós sí que estamos a favor da P9 unha P9 libre e gratuita. Que é gratuidade progresiva como plantexa esta moción, que estamos tan lonxe de conseguilo que prefiro votar esta moción e que se faga de verdad, que sea a única solución a estar mirando como levades anos, tanto PSOE como PP, mirando para outro lado. Nada máis que decir. Gracias. Moitas gracias, Pablo. Boa noite outra vez. Nós creo que dixen desde o principio que estamos a favor da gratuidade da AP9, pero non solamente do treito que pasa por Ames, que máis ben sería moi pouquiño o que lle beneficiaría aos veciños, sino nós o que pedimos é a gratuidade de toda a autoestrada, dende o seu comezo hasta o seu fin. E iso é o que demandamos e o que leva demandando o Partido Popular, tanto no Parlamento de Galicia como no Congreso dos Deputados, co bloqueo do Partido Socialista e co apoio encuberto ao Partido Socialista do BNG en Madrid, respecto a esta cuestión, e son os que realmente imposibilitan que a autoestrada P9 sexa de titularidade galega e sea xestionada pola Xunta de Galicia e cuns peaxes gratuitos, libre de peaxes. En canto á segunda cuestión, despois de escoitar as intervencións, hai unha cuestión que me chama bastante a atención e me preocupa. Preocúpame que os concelleiros do Partido Socialista neste concello teñan máis información da Deputación que a propia deputada provincial na Deputación. Eu non sei que vostede non leva a área de Facenda. Son concelleira, aquí non veño como deputada, non? Por favor, que por alusión son concelleira, non veño como deputada. Nati, por favor, as alusións son concelleiras, quero que se me trate neste pleno como concelleira, non como deputada, que non represento aquí a Deputación. Entonces, que quede claro de hoxe e para sempre. Nati, mira, ti ademais que tes experiencia de estar no pleno, tes experiencia de estar noutros plenos, o que ten que imperar é a educación. E, perdón, un momento estou falando eu, senón nunca din ningún aviso e vouche dar un aviso. Perdón un momento, vale, por favor, un respeto, Nati, por favor, un respeto. Aquí hai un compañero... Me está faltando vostede o respeto, pedindo respeto. Non me acuse de nada. E vostede, eu levántome. Eso sí que é respeto. O respeto se gana, non se pide. Moi ben, creo que queda claro o que acaba de pasar agora.
e a educación e os modales de compañeiros e compañeras desta corporación. Pode seguir usted na súa intervención. Ben, pois como decía, lóxicamente aquí a concelleira que acaba de abandonar o salón de plenos é concelleira desta corporación e por eso está sentada aquí. Si fose que como tamén é deputada provincial, é concelleira para ser deputada provincial, eso é un feito, estaríamos nun pleno da Deputación e non nun pleno do Concello de Ames. Decía que me chama a atención que os concelleiros do Partido Socialista, repito, concelleiros non deputados provinciais do Partido Socialista, teñan máis información do que fai ou deixa de facer a Deputación da Coruña que os propios deputados provinciais. Esa era a cuestión. E a segunda cuestión que me chama tamén a atención é que o Bloque Nacionalista Galego agora estea en contra da humanización do Milladoiro. Chama a atención porque cando era o anuncio das obras, aquel cartel, no cal había membros do Partido Socialista únicamente e do Bloque Nacionalista Galego, pois ben que se sumaban á foto. Supoño que se refería a esas fotos á concelleira do BNG que acaba de abandonar o salón de plenos. E como decía, nós non apoiamos a moción porque non coincidimos co que se pide, non nos parece axeitado as peticións que se fan. Noutras sí que estamos de acordo, como é, como xa dixen, a gratuidade da autoestrada en todo o seu conxunto, non de xeito progresivo, pero por algo hai que empezar e por eso adiantar a nosa abstención. Moi ben, moitas gracias, Víctor. Sí, bueno, pues decir que, bueno, aparte dos obxectivos da proposta de moción, decir que efectivamente, por parte deste Concello, por parte da Deputación, sí se defenden os veciños, a todos os veciños da provincia afectados pola P9. De aí, como decía, esa iniciativa que se tomou xa no 24 por parte do presidente da Diputación da Coruña de liderar o que a liquidación doe parte a todos os concellos da provincia, como decía, que teñen a xestión delegada neles, como a reclamar os traballos que están facendo na produción do Val Cadastral. Por tanto, non nos incorpora nada o feito de sumarnos a esta moción. Despois pedir a gratuidade progresiva da P9 e demais dos tramos, bueno, creo que o Partido Socialista a nivel de Estado, bueno, aí temos esas bonificacións históricas que están facendo, que están beneficiando a moitos usuarios e usuarias e que, lóxicamente, bueno, o traballo que está facendo desde o Goberno do Estado é seguir avanzando nesa liña e conceder a gratuidade total. Por tanto, ese é o traballo que estamos a facer, ese é o compromiso que temos por parte do Partido Socialista e, dende logo, unha dinámica, unha proposta na que non vamos a decaer. Nese sentido, como decía, nos vamos a votar en contra desta moción. Si decir a maiores que é certo, aquí circunscribimos esta moción respecto dese grupo de concellos sinaladamente dentro da provincia da Coruña que foron os que constituíron esta asociación, pero hai que decir que se trata dunha asociación que trata de agrupar a todos os concellos de Galicia afectados pola P9. Eu quero recordar que esta asociación constituíron en principio 11 concellos, pero quero recordar que todos os concellos afectados pola P9 en conxunto de Galicia son 38. É dicir, é unha asociación que, en principio, agrupa a un tercio escaso do conxunto de concellos afectados. Non está Santiago, efectivamente, como non está Vigo, non está Pontevedra, e a Coruña se dedica aquí, pero eu dubido que se sume, por unha parte. É simplemente, recordar, simplemente lamentar o feito de que, por parte, neste caso, da persoa que defende de Natividade González do BNG, abandonar o pleno por estas alusións personais, simplemente vou facer unha mención ao BNG en conxunto, porque lóxicamente non é personal, simplemente porque un posicionamento político do grupo frente a esta moción para apoiala, eu decir que o BNG de Abegondo votou en contra de pertenecer a esta asociación. O BNG votou en contra porque lle parecía, non me calificaron que non era útil para os fins que perseguía. Lóxicamente, cada quen non vou a ser o quen cuestione o feito da adopción política, a proposta política que teña cada quen cada pleno neste aspecto. Pero o propio BNG non está a favor de Abegondo, así xo a feo no pleno de aprobación o propio alcalde que liderou esta proposta de que non está de acordo con esta proposta de asociación. Simplemente, como decía, simplemente anunciaron o noso voto en contra desta moción. Moi ben, moitas gracias, Luisa. Simplemente decir que creo que perdimos totalmente a perspectiva, simplemente co que acaba de acontecer neste pleno. Esta moción, a única intención que tiña era precisamente eso, velar polos intereses dos veciños e veciñas, e ao final acabámonos aquí acusándonos de falta de respeto cando realmente non estamos respetando ni siquiera nos os que estamos aquí, os veciños e veciñas de Ames, non intentando mirar polos seus intereses. O único que se pretendía era promover, como dice o texto da moción, unha unidade institucional que sitúe os intereses da veciñanza por riba de cualquier consideración partidista. E ao final acabamos no mesmo de sempre, poñendo as siglas por encima
do que son os intereses reales dos veciños e as veciñas. Fala o voceiro do Partido Socialista de que esta plataforma non é representativa porque só eran 1/3 dos concellos afectados pola AP9. Era representativa logo a que intentaban facer vostedes que só reunían a 5 concellos. Que pasa? Que se lideramos, si valen as iniciativas e se non as lideramos, non. Ese é o interese e o respeto que lle mostran vostedes aos seus veciños e veciñas. Pois creo que, sinceramente, cada día demostran máis o que lle interesa a veciñanza de Ames. Moi ben, moitas gracias. Explicar que desde o Concello de Ames nunca se pretendeu liderar nada. Simplemente se fixo un común... Perdón, estou explicando como foi. Poden creelo ou non, pero é así. E están aí as probas para velo. Se fixo un comunicado onde se pedía e se mandou unha carta ao Ministerio onde se pedía a gratuidade iniciando polo tramo que beneficiaba a Ames e despois seguindo por toda a AP9. Houve uns concellos da comarca da Barbanza que decidiron sumarse eles por iniciativa propia a ese documento. Ao cal tamén despois se sumou o Concello de Valga, do Partido Popular. Aí estábamos representados grupos de todas as ideoloxías. E o que fixemos despois, no momento que nos xuntamos todos, eses 6 concellos, o que fixemos foi pedirlle a FEGAN, que é a que represente e aglutina a todos os concellos de Galicia, que fose a que levase a iniciativa, a FEGAN. E así o fixo a FEGAN e está previsto que durante o vindeiro mes convoque unha reunión. O Concello de Ames non quere liderar nada. O Concello de Ames o que quere é que a AP9 sexa gratuita. Isso é o que queremos. E antes de votar gustaríame dicir unha cousa. Eu creo que son bastante flexible nos plenos. Creo que estou deixando falar. Xa ven que levo moitos plenos sin contar o tempo que fala cada un, que intervén. Creo que os plenos se levan con bastante normalidade, pero creo que deben de haber unhas normas básicas tamén. E as normas básicas é respetarnos uns a outros, saber encaixar, non só cando damos, sino tamén cando nos dan. Saber encaixar. Hoxe aquí, por exemplo, se dixo que algúns éramos uns cínicos. Bueno, non é unha palabra que me gusta que dirixan a ninguén. E creo que o que fixen no momento que a concelleira que estaba intervindo, ou perdón, que acababa de intervir, foi cortarlle a palabra a outro compañeiro. Creo que as palabras as dou eu e as quito eu, e por alusións, as alusións están recollidas no RON e teñen que ser por un tema moi concreto e hai que pedilas, non cortar a ninguén. Se non estamos de acordo como se levan os plenos, non hai ningún problema. Eu aplico o RON estrictamente como está, temos 4 minutos para intervir na primeira, 2 na segunda e todos están contentos. Co cal, espero que este tema, hoxe non é o momento, lóxicamente, pero na próxima xunta de portavoces, sentemos as bases de como queremos que sexan os plenos, polo ben de todos, polo ben de todos e de todas que estamos aquí. Procedemos a votar agora. Votos a favor da moción de Espacio Común, de BNG e Espacio Común. Votos en contra, Grupo Socialista. Abstencións, Grupo Popular. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao punto 15º, que é moción política do Grupo Municipal do BNG de medidas para frear o aumento de prezo dos alugueiros e facilitar o acceso social á vivenda en Ames. Ten a palabra polo BNG, Escarlata. Dou lectura á moción. A situación actual no acceso á vivenda en Galicia é preocupante. O encarecemento dos prezos de compra e alugueiro, a escaseza de vivenda pública, a existencia de vivendas baleiras sen uso e o dereito ao parque habitacional son algúns dos factores que dificultan o acceso a un fogar digno, especialmente para a poboación máis vulnerable. No ámbito estatal, aprobouse a Lei 12/2023 de 24 de maio polo dereito á vivenda que establece no artigo 18 literalmente as administracións competentes en materia de vivenda poderán declarar de acordo cos criterios e procedementos establecidos na súa normativa reguladora e no ámbito das súas respectivas competencias zonas de mercado residencial tensionadas para os efectos de orientar as actuacións públicas en materia de vivenda naqueles ámbitos territoriais nos que existe un especial risco de oferta insuficiente de vivenda para a poboación en condicións que a fagan alcanzable para o seu acceso no mercado, de acordo coas diferentes necesidades territoriais.
En canto ao ámbito autonómico, a Xunta de Galicia ten convertido nos últimos 14 anos a este país nun páramo en materia de vivendas públicas. Os datos falan por sí sós e o Parque Galego de Vivenda Pública en alugueiro, que en Europa é o 9,3%, en Galiza non acada o 1%. De feito, esta inacción da Xunta de Galicia con plenas competencias en materia de vivenda ten provocado que Ames careza a día de hoxe dun imprescindível parque de vivenda social. As administracións teñen na súa man a ferramenta máis eficaz para rematar polo menos co problema da vivenda dos nosos veciños e veciñas, as vivendas públicas. Tanto en propiedade como en alugueiro, a obriga do Goberno da Xunta e do Municipal é garantir aos cidadáns o acceso á vivenda en condicións asumibles. Para iso están as vivendas públicas e os alugueiros sociais. A poboación de Ames creceu nunha década casi o triplo que a media comarcal, un factor relevante no impulso da demanda de vivenda no noso concello nos últimos anos. Así mesmo, a proximidade con Santiago deu lugar á proliferación de vivenda para uso turístico e pisos de estudantes universitarios, o que contribuiu ao encarecemento dos alugueiros de xeito importante. Outro factor a ter en conta é a vivenda baleira. Segundo os últimos datos da Federación Galega de Empresas Inmobiliarias, Ames presenta unha taxa do 23,2%, situando... Que non van a ser destinadas para alugueiro social con precios limitados porque, como a experiencia fala por sí mesma, a zona tensionada do mercado de vivenda, os efectos de poder despregar as medidas legalmente previstas para frear o aumento continuado dos prezos do alugueiro, máis do mesmo. Canta menos intervención mellor porque aí están os resultados e sabemos que cando se intervén, cando se entra, ademais, en determinados temas as consecuencias son exactamente as contrarias ás que se pretendían solucionar. En canto ao segundo punto do que se lle pide ao Goberno Municipal de adoptar medidas necesarias para frear a proliferación de vivendas de uso turístico, BUT, no Concello elaborar unha ordenanza municipal para o seu regulamento aplicando unha moratoria de 5 anos na autorización de novas vivendas de uso turístico, creo que os datos de vivendas de uso turístico que se atopan registradas no noso Concello non son tan alarmantes como poidan ser noutros concellos como, por exemplo, Santiago. O remate do ano pasado, en decembro, había dadas de alta 138 vivendas de uso turístico no noso Concello e agora, en abril, os últimos datos dos que se dispoñen de abril do 2025, o número de 137, é dicir, non solamente se freou a nova alta de vivendas de uso turístico, sino que se reduxo. Por lo tanto, non creemos que sexa unha cuestión que conveña entrar aí porque parece que está funcionando bastante ben. Como decía ao comezo, é unha moción que estamos de acordo en xeral co que se pide, que a vivenda é un problema e, por tanto, adiantar a nosa abstención. Moi ben, moitas gracias. Víctor? Sí, na línea que, dos diferentes compañeros da corporación que interviron nesa cuestión, lóxicamente, non pode ser unha preocupación máis que compartida por parte do Goberno do Concello ou a problemática que existe actualmente para acceso a vivenda, ben sexa en réximen de aluguer, ben sexa en réximen de propiedade, e xa desde minuto 1 este Goberno empezou a traballar... Perdón, es que entre na ventana e que hagas moi rápido... non sei, que, bueno, si digo, no, pero nosotros intentamos entre todos... Si nada, pois decía ahora un pouco máis... Ahora escoitaseme mellor? Bueno, agradezo que se me diga porque así tamén, colaboramos o debate entre todos. Moitas grazas, en todo caso. Nada, pois decía que efectivamente compartir a preocupación que por parte das diferentes persoas que intervichedes nesta moción, que efectivamente a problemática estamos facendo dese Concello. Despois, entre determinadas cuestións que está o Goberno municipal, pois, os trámites precisos para a declaración de Ames como zona tensionada. Isto é un traballo moi xente, non é cuestión de desexalo simplemente. É cumplir os parámetros legales, facer uns estudios de necesidades, uns estudios de mercado, precisa, por tanto, nese sentido, un traballo moi exente que non se resolve a través de unha moción, sino cuestións técnicas previas de análise para analizar xa non só chegar como aquí se pide, para lograr a declaración de Ames como zona tensionada, sino facer estudios para saber se podemos ser zona tensionada. Por tanto, nós, a través de unha moción, non podemos aprobar esta cuestión. E despois, adoptar as medidas necesarias para frenar a proliferación, aquí se pon das vendas de uso turístico, no Concello, elaborar unha ordenanza municipal. Bueno, isto, como sucedeu en Santiago, isto non pode ir solamente vía ordenanza, porque a ordenanza é o que o regula, sino que é necesaria unha previa modificación do PEXón respecto da regulación dos usos en terciario. Por tanto, é unha cuestión que xa está en estudio por parte do Departamento de Urbanismo para ver que pasos podemos dar ao respecto, tendo en conta que, aquí con carácter xeral,
antes Pablo introducía os datos que hai ao respecto, que respecto a proliferación de vivendas de uso turístico, como decías como BUT, bueno, dentro da nosa categoría, pero destas 138 se contemplan as BUT, pero tamén se contemplan os aloxamentos turísticos que teñen outro réximen como as vivendas turísticas. Por tanto, non son 138 BUT, sino que son 138 vivendas que pertencen ás características, digamos, destinado ao turismo. Demandar ao goberno español a cesión por parte das vivendas, xa houve un encontro en Madrid por parte do alcalde, neste sentido, para tramitar tanto a posible cesión ou adquisición por parte da Sareb, xa non só desta parcela que está no Seo de Galdachán, sino tamén outras parcelas das que dispón no Concello, sinaladamente aquí en Bartamiras a propia Sareb, para tratar de mobilizalas e ponelas por iso público. Por tanto, este traballo o temos xa en marcha, como se digo, creo que estamos dando pasos moi importantes tanto na construcción como a posta a disposición de vivenda pública ao servicio dos veciños e veciñas de Ames, e, como se decía, os trámites para lograr a declaración de Ames neste momento creemos que non é o pertinente, como feito adoptar as medidas necesarias para frenar a proliferación das vivendas turísticas, porque o Xadico está traballando en elo. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas por parte do BNG, Escarlata. A verdade é que, igual que antes na anterior moción, sorpréndeme moitísimo así a interesa falando de vivenda pública de Pablo Beiroa defendendo a moción. Eu crin que iba comezar pedindo disculpas en nome do Partido Popular pola nefasta política en vivenda que fixo ao longo destes 15 anos. Sinceramente, de verdade que si confiaba nesa sensatez e nesa preocupación da que sempre fan alarde polos veciños e veciñas de Ames. Efectivamente, Rueda fixouse o reto de levantar neste mandato de construir 8.000 vivendas públicas nesta legislatura. Promete facer agora o que non se fixo en 15 anos. Que curioso. Pero que sucede? Que a xente non lle podemos falar de promesas, a xente temoslle que falar de feitos e creo que como políticos temos que traballar inxentemente para resolver un drama social, que é o que está acontecendo agora mesmo en materia de vivenda. Porque eu xa sei que Rueda, o Partido Popular, que, como decía, leva 15 anos, o de anunciar programas e titulares que quedan en eso, en titulares, dáselle moi ben. Programa de vivenda baleira. Mobilizou 30 vivendas baleiras en 4 anos. Programa Realuga, de axudas á rehabilitación. Houbo anos nos que houbo a frioleira de 3 axudas. Programa Vivendas Vivas. Anunciaron que ian a mobilizar 300 vivendas e mobilizaron 36 en 3 anos. Programa Rexurbe. En 2016 anuncian 1.500 vivendas. No 2020 suben a aposta a 3.000, estaban que lo regalaban. Resultado, despois de 8 anos, lograron entregar 20 vivendas. E ten a cara de vir aquí a enorgullecerse do que fixo a Xunta nestes anos e do que vai a facer o señor Rueda. O señor Rueda xa estaba aí e xa pertencía a este Partido Popular que nada fixo en todos estes anos e que derivou na situación que temos en todo o país e moi concretamente no noso Concello. A Víctor, comentarlle que a min pareceme xenial o da vivenda nova, pero sí que é certo que, xa que neste Concello sempre nos ven a boca con moita facilidade a Axenda 2030 e mirar o que nos vai marcando Europa, pois Europa para as vilas e para as cidades cada vez demanda máis pulmóns verdes e máis espazos para as persoas, e menos formigón, e menos cemento, e menos ladrillo. Polo tanto, está ben, quero decir, efectivamente necesaria esa vivenda pública, en moitos casos para destinala a alugueiro social ou vivendas que poidan ser asequibles para a poboación máis vulnerable, pero eu, como non lle escoito moi ben hoxe, o mellor dixo e eu non me enterei, pero non contou nada do plan que ten para a vivenda baleira, que, como decía na exposición da moción, no noso Concello representa unha taxa en torno ao 25%. Entón, eu creo que facer vivenda pública está ben, como decía, pero ten que ir parexo para paliar o problema da vivenda de outras medidas. E de outras medidas, xa vin que o tema das BUT non lle gusta moito, o tema
das BUT é obvio, e a alguén que controle un pouquiño de como funciona todo o tema urbanístico, que está comezando no Milladoiro, e todo o que empeza sucedendo en Santiago en materia de vivenda se traslada ao noso concello. Entón era un pouco para previr a situación que se agora non é un problema grave, nun futuro, se non lle poñemos freo, o vai a ser, pero vexo que nos alerta a nós, pero a vostedes non. Entón, como decía, vivenda baleira, non escoitei ningunha proposta para a vivenda baleira, e despois, lóxicamente, quen ten que iniciar os trámites, que é o que se pide na moción, iniciar os trámites para a declaración de Ames como zona residencial tensionada, son vostedes, lóxicamente, que son os que están gobernando. O Concello de Santiago acaba de facelo. Lóxicamente, hai que facer unha aposta por isto, e xa sei que implica unha cantidade inxente de traballo, pois igual que outras cousas, vostedes son os que gobernan e os que deciden priorizar unhas cousas sobre outras. E creo que de momento nada máis. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda, Luisa. Pero realmente, se fose unha persoa allá a todo isto e non coñecese un pouco polo miúdo o noso Concello, despois de escoitar estas intervencións, pois pensaría que o Bloque Nacionalista Galego son os alarmistas, porque realmente, despois de escoitar a intervención do Partido Popular e a intervención do Partido Socialista, realmente non deberíamos ter ningún problema en canto a vivenda. Algo que realmente, se un está a pé de rúa, sí que se dá conta de que é algo que a veciñanza lle preocupa, sobre todo porque agora mesmo no noso Concello é prácticamente imposible encontrar unha vivenda en alugueiro, e menos, iba a facer un chiste fácil, pero me voy a callar. E menos a un precio asequible. Se nos paramos un momentiño a mirar por aí o precio dos alugueiros, vemos como nos últimos anos subiron exponencialmente e están prohibitivos para unha familia con uns ingresos medios. Xa non falemos das familias con poucos ingresos, os que lles é prácticamente non, lles é imposible alugar no noso Concello a día de hoxe. En canto ás vivendas de uso turístico, parece que vostedes lle quitan importancia tanto dun lado como do outro, cando se separan a falar ao millor que con algunha inmobiliaria ou con algúns comunidades de veciños, pois vemos como xa se están metendo nas propias ordes do día de algunhas comunidades de veciño o poder incorporar unha vivienda dese edificio, desa comunidade, a unha vivenda de uso turístico. E iso está pasando a día de hoxe. En moitas ordes do día de comunidades de veciños que se están a facer neste mes, entrou eso na orde do día de solicitar o permiso para poder incorporar unha das vivendas dese edificio a vivenda de uso turístico. Despois, dice o concelleiro do Partido Popular que o intervencionismo non dá bons resultados. Home, e aquí quero corrixir un pouco a concelleira do Bloque Nacionalista. O programa de movilización de vivenda baleira da Xunta de Galicia no noso Concello si deu moi bons resultados. E é un programa intervencionista, é un programa que fixa, que tasa o alugueiro, o precio do alugueiro, e nos deu moi bons resultados. Temos aí 68 vivendas que estamos mobilizando e que puxemos a disposición daquelas familias que menos recursos teñen. Polo tanto, eu creo que deberíamos pensar un pouquiño máis, outra vez insisto, nos veciños e veciñas de Ames, deixándonos de siglas políticas e deixándonos de facer política a outros niveles. Agora mesmo estamos en política municipal, estamos no municipalismo, estamos nun concello e, lóxicamente, é o que nos debemos. Polo tanto, debemos mirar estas mocións en clave municipalista, non en clave autonómica, nin en clave xa nacional. E, polo tanto, eu creo que é un tema que preocupa moito aos nosos veciños e veciñas e que lle deberíamos meter man dende o Concello, tanto mirando esas vivendas que están baleiras, poñendo o puntiño onde están, mobilizar ese parque, intentar mobilizar ese parque de vivenda baleira que no noso Concello tamén existe, mirar un pouquiño polo crecemento que están tendo estas vivendas de uso turístico, que poden ser un lastre, como ben decía a concelleira do BNG, agora mesmo
cada vez que Santiago se constipa, Ames colla despois, co cual miremos un pouquiño o que está pasando no concello veciño, que ademais temos aí un bo exemplo. En Santiago empezaron a subir os precios e a donde se veu toda a xente? A Milladoiro. Temos estudiantes vivindo en Ames e iso tamén nos fixo que se subira o precio dos alugueiros. Por lo tanto, eu creo que deberíamos un pouco mirar por este tema e, dende logo, apoiar todas estas medidas que son, ao final, van a redundar no beneficio de todo o concello e, sobre todo, dos veciños e as veciñas. Bueno, moitas gracias, Pablo. Boa noite outra vez. Coincido outra vez tamén, neste caso a compañeira de Espazo Común. Efectivamente, debemos ver as mocións en clave municipal e en clave municipalista e darlle leccións ao Partido Popular en materia de vivenda, pois creo que axustas. No ano 91 a población de Ames era de 10.011 habitantes. No ano 2011 de 29.106, é dicir, triplicou a poboación en 20 anos. E a que se debeu eso? Pois debeuse a unha política do Partido Popular, a aprobación do Plan Xeral, o único Plan Xeral que contou este Concello no ano 2002, que aínda sigue en vigor, cando, como levamos demandando en moitas ocasións, procedería revisalo ou cando menos actualizalo. Por lo tanto, leccións ao Partido Popular en materia de vivenda, ninguna, porque se Ames é o que, se a poboación de Ames, se o Concello ten a poboación que ten, é gracias ás políticas do Partido Popular. Eso, porque vostede decía de que hai que falar en clave municipal, entonces, pois creo que é de xustiza poñer este dato sobre a mesa. Despois, por contestarlle á compañeira do Bloque Nacionalista Galego, a Escarlata, mire, eu non quero repetir cada pleno, pero o Partido Popular leva outra maioría absoluta. Entón, igual é que os galegos están descontentos coas políticas en calquer ámbito do Partido Popular, pois non deben de estar. En calquer caso, xa digo, non son solamente promesas, sino que son feitos. Puxen antes os datos en riba da mesa, os datos que se levan cumprindo no primeiro ano da legislatura de Alfonso Rueda, e aí están. Podemos votar toda a noite debatindo, vostedes teñen unha política de vivenda, nós afortunadamente temos outra. Eu non é porque unhas sexan mellores e outras sexan peores. Os datos son os que están aí, e os datos están que din que cando as políticas do Partido Popular se poñen en funcionamento, as cousas van ben. Entonces, adiantar a nosa abstención, porque nos alegra que o Bloque Nacionalista Galego se conciencie de que hai un problema en vivenda na nosa comunidade e, como xa dixen, pois adiantar a nosa abstención. Moitas gracias, Víctor. Bueno, me chama a atención decir que nos tomemos en serio o problema en canto a vivenda. Eu creo que compartimos todos os grupos. Volvo a insistir, dai as medidas que expliquei anteriormente. Mobilizar un sector previsto no Pexón, que hasta ahora mismo estaba paralizado, donde hai a previsión de construcción de 960 vivendas e 138 destinadas a vivenda pública, creo que é unha aposta decidida pola vivenda. E precisamente por ese compromiso que temos ante a necesidade que hai actualmente. Despois, cando falamos de tanta vivenda, se nos dice, bueno, si vamos a chegar con as vivendas que hai moito formigón e pouca zona verde, que nos decía por parte, neste caso, da voceira do BNG. No propio sector, xanto polas propias áreas de reparto, vai establecido a superficie destinada a terciario, neste caso vivenda, vai establecido o porcentaxe destinado a viario e vai un porcentaxe moi destinado a zona verde, precisamente porque é obligatorio polo Pexón e para cumprir todas as normas de habitabilidade e de urbanismo. Por tanto, ese está contemplado. Volvo a insistir, mobilizar as vivendas baleiras é unha cuestión importante, é unha cuestión que tamén necesita traballar con datos e con fontes fiables. Con datos e con fontes fiables, como dicía, o mismo dos trámites precisos polo tema de declaración de zona tensionada, porque corresponde ter os estudios adecuados e os estudios técnicos necesarios. Aquí se menciona, eu non teño por que poñelo en duda, e con isto non quero poner en cuestión os datos da Federación Galega de Empresas Inmobiliarias, que Ames presenta unha taxa do 23,2, situándose entre os concellos da provincia con maior porcentaxe de inmobles desocupados. Eu consultei os datos do Instituto Nacional de Estadística do ano 2021, no que se establecen diferentes parámetros para a determinación do tipo de vivendas, se están ocupadas, baleiras, se son vivendas residenciais. En este sentido, o criterio que utiliza o Instituto Nacional de Estadística para determinar o porcentaxe de vivendas baleiras nos diferentes concellos do Estado vai en relación ao consumo enerxético, establecido como aqueles con baixa ou nulo consumo enerxético, a posibilidades, xa digo, son estudios que poden ser orientativos do número de vivendas baleiras. Ben, conforme estes datos, en Galicia no ano 2021 había un total de 1.757.739 vivendas,
das cales 506.351 tiña consideración conforme estes parámetros de baleiras. Isto arroxa un total do 28,30%. Na provincia da Coruña se establecía un total de 686.961 vivendas, das cales 163.194 eran baleiras, un total do 23,75%. Concello de Ames, número de vivendas 16.701. Se temos unha media, podemos calcular 2-3 persoas aproximadamente por vivenda, bueno, van salindo os números de habitantes que temos. Número de vivendas baleiras 2.447, é dicir, o 14,65%. Por tanto, digo, son os datos de INE, eu non vou entrar nunha guerra de datos, pero simplemente, como decimos, para tratar as cousas e a ter unhas políticas acaídas non vale tampouco oller o primeiro dato que nos ven así, o primeiro dato que pode ser máis alarmistas, porque non nos va a permitir sacar conclusións fiables. Volvo a insistir, para nós importantísimo a problemática con a vivenda, estamos tratando de facer unha movilización de todas aquelas parcelas municipais que sean urbanizables para sacarlas mediante poxa pública para que se podan construir. Estamos impulsando este sector da 16 en Galdachán, estamos facendo esta aposta decida pola vivenda pública. Como digo, estamos pendentes únicamente de que por parte da Xunta se pone en contacto por alcalde para poder firmar este protocolo e poder a traballar xa neste aspecto de vivenda pública. Creo que temos que facer nese sentido, por tanto, non vamos a apoiar esta moción porque creemos que estamos dando resposta adecuada neste sentido ás demandas de vivenda e seguiremos traballando aí. Claro que temos preocupación polas vivendas turísticas e, como xa dixen, por parte do Departamento de Urbanismo estáse vendo a posibilidade, dentro das competencias municipais, incluso posibilidades do Pexón, de ver como podemos artellar algún tipo de intervención municipal neste sentido. En ese, como comento, son as líneas que estamos levando ao respecto. E, bueno, me alegro da preocupación da vivenda porque, bueno, fai pouco, non fai tanto tempo, antes nos falamos da anterior moción respecto do complexo deportivo no Milladoiro que veio para ese 16. Así se nos dixo, sí, non sei onde. Non sei se vai na parcela de vivenda pública, nunha parcela dun particular ou na zona verde, que habería que modificar o Pexón. Entón, bueno, veremos como encaixamos todo ali. Moitas gracias. Escarlata. Noutro momento falaremos do complexo deportivo do Milladoiro. Agora non vou entrar aí. Pablo Beiroa, xa sei que non estás en turno de palabra agora, pero eu entendo que coa preocupación que tedes, sendo conscientes da problemática que hai de vivenda no noso Concello, entendo que terás as cifras desas 8.000 vivendas nesta legislatura, cantas serán para Ames. Non sei se tes o dato, se podes, cando poidas, pasasmo como persoa e concelleiro preocupado por este Concello. O tema da vivenda baleira, Víctor, cando dís, obviamente, que se necesitan datos para iniciar eses trámites e demais, claro, por suposto, que eu xa sei que a través dunha moción non se consegue mañá cunha variña máxica pois as cousas que están recollidas nesta moción. Se a volvedes a ler, eu creo que a maioría das cousas pois é ter a intención de ir abordando determinados temas, o sea, mostrar a intención de, por exemplo, da zona tensionada, iniciar os trámites, quero dicir, non se pide a inmediatez, ni se está poñendo ningún prazo. Creo que é falta de vontade. Na vivenda baleira, por exemplo, que me decía que necesitaban datos difíciles de conseguir, traballo inxente e demais, pois, bueno, polo consumo de auga, por exemplo, pódese detectar cales son esas vivendas baleiras e agora facilísimo tendo a nosa empresa municipal de augas, non? Entón, bueno, sería un xeito moi doado de facelo que non implicaría un gran traballo do que vostede falaba. Entón, bueno, algún dato que me dou, home, non me pode falar datos de vivenda baleira do ano 2021. Cando estamos no 2025. É difícil, sí que é certo, porque son datos difíciles de atopar, pero eu pediría un pouquiño máis de rigurosidade e que os datos estén un pouco máis actualizados, porque senón non ten cabida o debate. Eu creo que se efectivamente as forzas políticas que estamos aquí estamos preocupadas pola vivenda, creo que o sensato e o responsable sería votar a favor desta moción, porque as medidas que recolle creo que de algún xeito ningunha é a solución definitiva, pero si complementanse unhas con outras. Eu díxenlle que me falaba do formigón, eu díxenlle que obviamente a construción de novas vivendas, sobre todo destinadas, como decía, a alugueiro social, paréceme que é unha boa opción, pero non vai a ser a única opción que vai a dar resposta
o, como digo, drama social que temos agora en riba da mesa. Non sei se o fixeran vostedes, eu fixen unha pequena búsqueda esta fin de semana dos inmobles que temos en Ames nas principais plataformas que aparecen en internet para alugueiro, foi no que me centrei. Eu creo que estar falando de pisos ou inmobles dunha habitación a 500, 600 euros no noso concello, bueno, creo que indica por onde van os tiros. Todo isto con moi pouquiños inmobles, obviamente, que son os que fan que teñamos estes prezos. E xa falando dunha familia, como moitas das que temos no noso concello, home, que un inmoble normaliño alcance os 850 euros ao mes, creo que simplemente estes datos son suficientes para que por responsabilidade votárades todos os grupos da corporación a favor desta moción. Boa noite. Moi ben, moitas gracias. Vamos a proceder á votación. Votos a favor. BNG e Espacio Común. Votos en contra. Grupo Socialista. Abstencións. Grupo Popular. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao punto 16º, que fago a proposta de quitar este punto, porque era unha moción do Grupo Socialista para a preservación do entorno da Ponte Maceira e hai un acordo de todos os voceiros e voceiras para que sexa unha declaración institucional, co cal quitamos o punto do orden do día e agora votamos a urxencia de incluir a declaración institucional no orden do día. Co cal, votos a favor? Unanimidade. Moitas gracias. Entonces vou a dar lectura á moción. A Ponte Maceira, declarada ben de interés cultural na categoría de monumento no ano 2022, é un dos símbolos patrimoniais máis recoñecidos de Galicia. Un exemplo singular da arquitectura histórica en perfecta armonía co entorno natural. A súa declaración foi promovida conxuntamente polos concellos de Ames e Negreira no ano 2017, sendo recoñecida pola súa antigüidade e a autenticidade da estrutura, a calidade técnica da súa construción, o seu bo estado de conservación e o seu papel decisivo na configuración da paisaxe cultural do Val do Tambre. Situada na primeira etapa do camiño de Santiago e Fisterra, a Ponte Maceira é atravesada por milleiros de peregrinos e turistas cada ano. Segundo datos oficiais, no ano 2024 foron polo menos 27.304 persoas que realizaron esta ruta, unha cifra que se mantén en constante crecemento desde a súa inclusión na lista dos povos máis bonitos de España en 2019. Esta distinción da que só gozan 3 localidades en Galicia e unha na provincia da Coruña converteu a Ponte Maceira nun destino de referencia para o turismo rural, cultural e de natureza. A presenza continua de visitantes non só contribúe á proxección exterior do noso patrimonio, senón que ten un impacto económico directo e positivo na contorna. A actividade turística vinculada á Ponte Maceira xera importantes ingresos para a veciñanza dos concellos de Ames e Negreira, representando unha fonte clave de dinamización económica. Segundo os datos oficiais, foron un total de 219.875 os visitantes que a Ponte Maceira recibiu, consolidándose como un dos destinos turísticos máis destacados e importantes da comunidade. Con todo, esta riqueza patrimonial e económica está ameazada pola falta de acción da Administración competente en canto ao seu mantemento. A Xunta de Galicia anunciou no 2023 un proxecto técnico para a reconstrución da antigua presa do Tambre, cun investimento previsto de 392.000 euros e un prazo estimado de 5 meses de execución. A día de hoxe, nin o Concello de Ames nin o de Negreira recibiron información concreta sobre o estado do proxecto, nin se teñen iniciado os traballos anunciados. Ademais da presa, todo o entorno da Ponte Maceira, incluindo os antigos muiños, os piares históricos, as zonas de paseo e acceso e a vexetación de ribeira precisan dunha actuación integral de conservación e posto en valor. Os concellos de Ames e Negreira teñen reiterado á Xunta de Galicia a urxencia destas accións mediante informes, solicitudes de reunións e alertas sobre o estado actual do conxunto, sen que ata o momento se teña obtido respostas claras nin compromisos concretos. Por todo exposto, o Pleno da Corporación do Concello de Ames adopta a seguinte declaración institucional para que, primeiro, a Xunta de Galicia acometa de forma urxente obras do proxecto técnico anunciado no ano 2023 para a reconstrución da presa da Ponte Maceira. Segundo, a Conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático realiza un plan de actuación, a Consellería,
realiza un plan de actuación para o arranxo e conservación de todo o entorno da Ponte Maceira e terceiro, o Pleno de Ames faculta ao alcalde para que antes actuacións de trámite sexan precisas para a mellor execución do acordado. Entonces, procedemos á votación. Votos a favor da declaración institucional. Unanimidade. Moitas gracias. E pasamos agora a rogos e preguntas, iniciando polas preguntas escritas que hai presentadas, que a primeira é de Oliva Agra, do BNG. Partido Popular, do Grupo Popular, perdón. Lea, bueno, ten, aclaro, tanto para a contestación como para a resposta hai un minuto. Joder, gustou. Para a pregunta como para a contestación hai un minuto. Vale, Javi, un minuto. Vamos. O Concello de Ames publicou na sede electrónica as bases dos campamentos de verán 2025. Do 1 ao 12 de abril estivo aberto o prazo para a presentación das solicitudes. O 14 de maio de 2025 celebrouse o sorteo para a asignación de prazas e establecemento de lista da Garda. En data 19 de 5 de 2025 publicouse no tabuleiro de anuncios da sede electrónica o resultado do sorteo dos campamentos de verán 2025. Téñense trasladado diversas queixas por parte de pais de participantes no programa de campamentos 2025, indicando que se produciron varias irregularidades no procedimento de asignación de prazas. O que solicitamos é que se informe do desenvolvemento do procedimento levado a cabo para a asignación de prazas dos campamentos de verán 2025 do Concello de Ames. Ten a palabra Javi. Ola, boa noite a todas e a todos. Si, efectivamente, existiron dous erros donde asumo eu totalmente a responsabilidade política. E o primeiro foi un erro administrativo, donde o día do sorteo figuraba un código máis que non estaba publicado nas últimas listaxes, pero que si estaba presentado en tempo e forma, polo cal o sorteo foi válido. Eso foi o erro administrativo que non se publicou con anterioridade, pero si estaba presentada esa solicitude en tempo e forma. Polo tanto, o sorteo é válido. Por outro lado, debido a un erro técnico do noso departamento no sorteo, saiu un código duplicado correspondente á mesma persoa, a unha soa persoa, ocupando dúas prazas. Neste caso, dentro do departamento decidiuse ampliar as prazas para que entren as 11 nenas e nenos que estaban na lista da Garda sin necesidade de modificar orzamentos ao compensar con outros campamentos onde sobran as plazas. E moi rapidamente aproveito para poñer en valor o traballo das técnicas de medio ambiente e de xuventude, tanto Patricia Reboreda como Pilar Vilaverde, que se enfrentan a un gran volumen de traballo neste período de inscripcións e que poñen toda a vontade e fan posible que saian adiante estes campamentos ano tras ano. Moitas gracias. A seguinte é de Pablo Beiró. Boa noite. Moi brevemente, pois como xa sabe o Concelleiro de Obras, recentemente levamos trasladado diversas solicitudes de arranxo de varias vías municipais, ao que o Concelleiro de Obras sempre contestaba indicarlle que o arranxo deste camiño forma parte da lista de pistas a arranxar e que se realizará dito arranxo na maior brevidade posible. Ante esta resposta, nós, por non duplicar o traballo, pedimoslle copia desa lista da que dispón o Goberno de pistas pendentes de arranxo, ao que o Concelleiro nos contesta que non nos vai a dar ninguna lista, que nós lle traslademos as solicitudes que queiramos e que posteriormente el verá se está na lista ou non. Preocúpanos que se trate dunha lista como a de anteriormente de necesidades detectadas nas zonas deportivas do Concello e que non se lle faga o caso que se debe. Por eso, reiterar novamente que se dé a lectura neste pleno pois desas obras pendentes de executar. Gracias. Ten a palabra Gustavo. Sí, moitas gracias. Pois en contestación decirlle moi claro, son listados que elaboro eu cando vou a reunións de veciños, cando alguén me chama, que me fan chegar por WhatsApp, perdón, para o meu traballo a miña organización, polo tanto non lle vou ler a miña lista, está claro. O que si está claro que tamén vostedes poden facer achegas que eu, lóxicamente, tereinos en conta como a temos no POS e en outras obras. En canto aos criterios, pois hai un montón de criterios, que número de coches pasa, se é unha vía principal, o valor que ten arreglalo, e hai un tamén que ao mellor non se ten en conta, pero, por exemplo, algo que miramos é se nesa vía se vai facer algunha obra, refírome a vivienda nova, porque entonces teríamos que facer unha doble inversión, arreglamos a vía que a vivienda nova para pasar os camións, isto pegaría e habría que volver a arreglar. Moitas gracias. Moitas gracias. Podo contestarlle, según o regulamento.
No. Sí, o artigo 59. Pon a segunda tema. No. Sí. Pon o regulamento. Secretario, sí. O secretario de que sí, sí. Simplemente aclararlle e reiterarlle esa solicitude que creo que é bo para toda a corporación, que se coñezan esas obras que vostedes xa ten detectadas que hai que arranxar para que poidamos facer unha fiscalización e estar pendentes deses traballos a ver se se executan canto antes e porque para eso estamos. Eu creo que a intención de todos os grupos desta corporación traballar todos na mesma dirección, por eso pedirlle novamente que nos dea ese listado. Moitas gracias. Bueno, moitas gracias polo grupo do BNG. Presentan 3 preguntas. Vou a facer un resumen para non pasarme do tempo. Ben, por decreto da Alcaldía, o 15 de abril de 2025, decreto número 1094/2025, pois revócase non o dereito de uso do local municipal da antiga Escola Unitaria de Agrón á Asociación Menais. Entre os fundamentos que se expoñen nese decreto está que teñen coñecemento a través de inspección educativa, pois unha serie de inspeccións que se fixeron e que pois din que non é adecuado non o uso desa escola pola asociación. Ben, as preguntas son 3, como dixo o alcalde, primeiro, por que en virtude do artigo 56, vale, non se lle dá trámite de audiencia á asociación? Segundo, por que se a asociación o 10/5/2023 solicita non volver a usar ese local, por que non se lle contesta a esa solicitude? Que nos digan, que nos den lectura do informe de inspección do que falan na exposición de motivos. Moi ben, moitas gracias, Javi. Boa noite de novo a todas e a todas. A verdade que me sorprende esta pregunta bastante vindo, sobre todo por parte dos compañeros do BNG, cando foron eles quenes levaban antes a Concellería de Patrimonio, non? Sobre todo porque é certo que cando se lle dou esta concesión foi que a fixo David Santomil, autorizou no de xeito informal e sin informar, despois máis tarde sin informar aos compañeros, ao resto dos compañeros da corporación, e máis tarde é certo que sin firmar ningún tipo de convenio, pois na actividade dende unha notificación que carece de validez xurídica, pois tamén lle concedía durante uns meses máis a súa concesión. Eu contestolle rapidamente as preguntas. O Concello de Ames tomou a decisión en virtude da información, como decían vostedes, que foi transmitida verbalmente dende a inspección da Consellería de Educación, tanto os departamentos de Servicios Sociais como o Departamento de Educación, de Patrimonio, a Secretaría de Intervención, de incoar a Asociación Menais a abandonar de xeito formal o espazo de titularidade municipal. Informáronnos que en varias inspeccións detectaron supostas malas praxis, algunha delas incluso constitutiva de un suposto delito penal e outras por un suposto incumprimento grave da legislación vixente. Así mesmo tamén nos comunicaron que considerarían ao Concello de Ames cómplice de incurrir neste suposto delito sinalado anteriormente e dos outros supostos feitos en caso de non tomar medidas. A Asociación Menais foi informada previamente antes do trámite formal, dándolle a posibilidade de presentar alegacións para así poder rematar o curso escolar. O trámite que se fixo finalmente foi un trámite de urxencia, porque así non lo exixían dende a Consellería de Educación. Moitas gracias. 30 segundos. De acordo, pois ben... Se queremos aplicar o reglamento, apliquémolo sempre. Pois non me quites tempo, por favor. 30 segundos. Ben, sigo sin entender porque non se lle dá audiencia en virtude do artigo 55 e despois non entendo porque a inspección educativa Menais non é un centro docente e en función da Lei Orgánica 2/2016 non imparte ensinanza reglada. Mira, 30 segundos. Dende a inspección, eu casi prefiro pasarlle o informe que nos dixo a inspección educativa de xeito escrito porque hai datos moi comprometedores. Entón, casi prefiro pasarlles un escrito e que vostedes o vexan porque é certo que sí que hai unha serie de mala praxis, non foi unha sola. Entonces,
o que eles, como lle dixen antes, eles o que consideraban era cómplice ao Concello de Ames de ser cómplice nesta situación, non? Nesta mala praxis que se estaba facendo. Perdón, que me pasei dos 30 segundos. Vou aclarar tamén unha cousa. As preguntas escritas hai que presentalas con 5 días de antelación, 5 días hábiles. Esta non cumple, co cal tamén quero que se teña en conta a boa vontade da Presidencia por permitir que se fagan estas 3 preguntas en pleno, a pesar de non cumplir. Que tamén recordo que son 3 preguntas por grupo, non por concelleiro, nin concelleira. 3 preguntas por grupo. Grupo. Rosalía, creo que xa tuvemos un incidente antes. Eu espero que seamos, por favor, o pido, que seamos un pouco respetuosos. Non estamos na bodeguilla ni ninguna outra cafetería de Ames tomando unha Coca-Cola ou algo similar. Vamos a seguir, no, as alusións, mire usted no artigo 24 como son as alusións. Perfecto. Bueno, vamos a seguir, vale? Pasamos agora a rogos. Luisa, 4. Partido Popular? Ningún. Luisa. Perdón. Debaixo que non discoitei onde era. Non, perdona. A ver, o meu rogo é para que arranxen o espacio que hai debaixo da escola de infantil en Milladoiro, na rúa Agro da Bella, porque esa zona, bueno, ahora mismo dá un pouco de vergonza pasar por ali, é unha zona bastante transitada. Moitas gracias. Carlos? Eu quería reiterar outra vez o meu rogo sobre o respeto que temos que ter cara na propia toponimia municipal. Pasou xa un mes e hai regulamentos e hai nova documentación do Concello que segue sen respetar o topónimo o Milladoiro. Simplemente iso. Obrigado. Moitas gracias. Escarla, perdón. Sí, o meu rogo é se poden proceder a sinalar os parkings públicos, porque dende o comercio trasládanos, pois que, bueno, hai clientes como que ainda non saben onde están ubicados. Moitas gracias. Alexandre? Boa noite de novo. Rogamos que se dé limpeza ás fincas que non nos estean. Ponemos como exemplo esta finca urbana en plena avenida da Maía, que é unha incomodidade para os peóns e unha fonte de perigo para a poboación. De feito, está ao lado da escola infantil e dun bar. Moitas gracias. Escarlata? Bueno, eu non vou a desaproveitar este pleno para decir que non estou de acordo con que na moción de deportes no meu argumentario se me diga, non vou admitir baixo ningún concepto que se me diga que lle faltei o respeto á xente maior. De feito, creo que é un colectivo que deberá de estar moito máis coidado por este goberno municipal. Os coidados creo que non son necesariamente facer cocidos e, de feito, como decía, o mellor me parece máis falta de respeto que se celebre unha foliada do Amesán na Casa da Cultura do Milladoiro e que os baños se atopen en este estado. Xa sei que estaban estropeados os baños aos que acceden a clientela da casa do bar, da Casa da Cultura, pero entón haberá que reforzar de algún xeito a limpeza e non que eses maiores que din que vostedes defenden e que eu lle falto o respeto non teñan que facer pis en estes váteres. Moitas gracias. Moitas gracias. Preguntas agora. Luisa, Grupo Popular. Recordarlles tamén que, según o RON, que as preguntas que se fagan oralmente teñen que ser contestadas por escrito no próximo pleno. Verdad? Saben que pon eso. Digo tamén porque ven aquelo, cando había algún concelleira que dicía que lle iba a contestar por escrito, bueno, había algúns compañeros e compañeras de corporación que se rían e facían valoracións que non eran as axeitadas. Nós, de todos os xeitos, vamos intentar contestarllas no mesmo pleno. Luisa? A miña pregunta é que van a facer, sobre todo, cando, con todo o escombro que se está almacenando no aparcadeiro de terra de Agro do Medio? Ese escombro vais a utilizar, como se utilizou o anterior, para arreglar o propio aparcamento. O lunes ou martes empezará xa a triturar e a utilizalo. Aparcamento, non? Creo que é moi tarde xa hoxe. Carlos.
A miña pregunta tamén é para Gustavo. Un veciño a primeiros de mes mandou unha notificación ao Concello explicando que onde o edificio Palmira os coches están utilizando unha zona peonil para facela uso da rotonda. Hai uns maceteiros que moveron deliberadamente, evidentemente non é culpa do Concello, e era para pedir que se volvan a mover ou incluso que poñan algunha outra cousa que non sexa fácil de mover e que deixen de pasar os coches porque xa houve algún susto, tendo en conta que hai un parque aí abaixo onde os cativos suben e baixan, pois evitar que pase algo. Perdona, por aclarar. Sí. É o acceso a esta especie de plazoleta que vai dar á Plaza de Correos. Que é un pouco difícil porque é parte privada, parte pública, e sei que o Concello non pode poñer nada ali, e quería saber se podería mover as maceteiros ou polo menos poñer algo para evitar que os coches utilicen iso como unha rotonda. Obrigado. Perfecto, gracias. Sí, efectivamente desconocía este caso, pero efectivamente mirarase, incluso cos da obra, se formos da obra, buscarase unha solución. Non, son os veciños. Non, é non deixou ser onde dixen. Rosalía. Sí, a miña pregunta, dame igual que me conteste o Carmen, é por que non se lle dá publicidade na web municipal ás actividades do Club Xuvenil, porque eu xa sei que para participar nelas tens que ser membro do Club Xuvenil, pero eu creo que se potenciáramos e publicitáramos esas actividades, pois ao mellor máis persoas se adherirían ao Club Xuvenil. Carmen. Sí. Pois faise publicidade a través dos propios rapaces nos institutos, eles mesmos fan os seus propios carteles, pero terémoslo en conta para anuncialo tamén na web municipal. Grazas. Alexandre. De novo, a miña pregunta é para o Concelleiro de Xestión Ética e demais. Xa trouxemos o pleno de abril de 2024. Xestión ética de animais. É o que pon na web do Concello. Non, é que non entendí. É para Javi. Xa trouxemos ao pleno de abril de 2024 a situación do Parque Canino do Milladoiro, que non dan desperfectos e rogando que se lle dera solución. Posteriormente seguimos insistindo no tema a través do compañeiro Carlos Vieito, tamén como rogo. A pregunta é, cando se van solucionar os varios desperfectos do Parque Canino para que sexa un sitio seguro e cómodo? Nomeadamente falamos, por exemplo, da fonte de auga que leva sen servizo máis dun ano. Obrigado. Sí, mira, os parques caninos faise todas as semanas, se fai unha inspección deles e faise reparacións continuas, tanto na zona do alambrado, da valla, que os cans solen deteriorala. Tamén se fai a limpeza, se fai desbroce e a fonte de auga que hai ali darase servizo no momento que se executen as obras para tamén dar servizo. Ali había un antigo pozo que se iba a quitar e ese no momento que se quite, que se fagan as obras dende a EPEL, aí se dará servizo para a fonte. De feito, a canalización xa está colocada para que nese momento no que se poida facer se conecte. Moi ben, moitas gracias, Escarlata. A miña pregunta é para o Concelleiro de Urbanismo. A Asociación Hostalaría.gal rexistrou en 15 de xaneiro do 2025 unha solicitude formal de ampliación de unha hora adicional sobre o horario de peche con respecto ao establecido polas licencias, tanto para as terrazas como para os interiores en determinados días, moitos dos que xa foron alá, e que dende o Departamento de Urbanismo nin desde a Alcaldía se lle dou resposta. Posteriormente, o 16 de abril de 2025, volveu a reiterar a petición de que se lles contestara e non tivo lugar ningunha resposta por parte deste goberno. A miña pregunta é por que non se lle resposta tanto positivamente como negativamente a esta asociación de hostelaría. Moitas grazas. Sí, vamos a ver, vai a ter resposta a través dun decreto da Alcaldía. A miña intención era que salía hoxe, pero se por circunstancias personais non estou aquí, salera o venres, e a cuestión foi motivada porque se facía unha relación, así se determinou, pedín a correspondente información xurídica, se levaba a cabo unha relación
de solicitudes de ampliación de horario que contemplaba todo o ano, pero que contemplaba moitas posibilidades, moitas actuacións de incremento do horario das terrazas locais de hostelería, en principio en datas que non estén contempladas dentro da Lei de Espectáculos Públicos como susceptibles a ampliado. Explícome, a propia Lei de Espectáculos Públicos fala de festas populares durante o período de Carnaval, durante o período de Semanas antes do período de Nadal, non quero enganarme. E, en concreto, respecto do Entroido, respecto do período de Nadal, establece tamén unhas datas concretas que son outro 22 de decembro e o 6 de xaneiro. Que sucedía? Que se pedían datas adicionais. Pedíase incremento o Día de Galicia, pedíase incremento o Día de Estabilidade, pedíase incremento durante a Ponte da Constitución, que en principio son datas non contempladas por propia Lei de Espectáculos. Entonces, eso por unha parte, e outra porque xa se facía unha solicitude para todo o ano. Entón, o que fixemos agora foi acotar este decreto de solicitud de concesión de ampliación precisamente aquelas datas concretas que establece a normativa da Xunta. Pero xa digo, en principio ben resalerá o decreto de autorización de aumento dos horarios. Pois moitas gracias, boas festas e boa ponte os que poden tomar. Mira, por favor.